Boas tardes a todos e a todas. Damos comenzo e antes de comenzar con este pleno ordinario, guardamos un minuto de silencio. Comezamos con orde do día deste pleno da Corporación Municipal, con o primeiro punto, que a aprobación se procede da acta sesión anterior levada a cabo 28 de abril. E o primeiro punto queda entón aprobado. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que non sei se... Pois, entón, este segundo punto pasa para a moción despois do punto número 8. Pasamos ao terceiro punto, que a aprobación inicial se procede do expediente de modificación de crédito. Na modalidade de transferencia de crédito, ten a palabra o señor Represas. Boa tarde. Traemos a este punto unha modificación orzamentaria para facer unha transferencia de crédito para financiar a amortización de diferentes préstamos procedentes da Administración Pública, a Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra, que inicialmente estaba previsto financialos co resultante dos ingresos producidos polo aproveitamento urbanístico, pero a día de hoxe non temos a totalidade deses ingresos efectuados e como hai unha partida de gastos de €500.000 que, en principio, seguro, non se vai a executar, posto que está vinculado co novo contrato ao ciclo integral de agua que se abonará ao finalizar o primeiro ano de contrato, e o contrato todavía está sin adxudicar, por tanto, o primeiro ano será xa no exercicio económico 2027, pois planteamos, ao igual que fixemos en anos pasados, transferencias similares por importe de €34.413,74 que irían destinados á amortización de préstamos. Como proposta ao pleno de aprobación sería, primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito número 28, na modalidade de transferencia de crédito, de acordo co detalle que acabo de decir e que está na proposta. Como segundo punto que se corrixiu na comisión informativa sería declarar non dispoñible o crédito inicial previsto na aplicación orzamentaria 0100911000 por importe de €334.413,74 a non dispoñerse efectiva recadación dos ingresos provenientes do PMS. E como terceiro punto, expoñer este expediente ao público mediante anuncio no boletín oficial da provincia por prazo de 15 días, durante os cales os interesados se poderá examinar e presentar as oportunas reclamacións. Se non hai reclamacións, entenderase xa
definitivamente aprobado e executarase a transferencia. Gracias. Ten a palabra por parte do Partido Socialista, por parte do Bloque Nacionalista Galega. Pois pasamos á votación. Votos a favor, abstencións, votos en contra. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que a aprobación se procede da ordenanza reguladora do aprobación inicial da ordenanza reguladora do prezo público pola utilización das vivendas de emerxencia social do Concello de Ponteareas. Traemos a aprobación inicial da ordenanza reguladora do precio público polo emprego das vivendas de emerxencia social. Esta ordenanza de carácter económico ten a súa xustificación na ordenanza que regula os criterios de acceso a esas vivendas de emerxencia social que foi aprobada inicialmente no pasado pleno. Aquí se anunciamos que traeríamos a conseguinte aprobación de forma inicial tamén desta ordenanza do prezo público pola utilización das vivendas de emerxencia social. Ben, actualmente o que está recollido polo emprego a nivel económico polo uso desas vivendas de emerxencia social é o seguinte: se as vivendas ocupan se o ocupante é unha persoa, pois o importe do prezo público mensual son 34,31 euros. Se son dúas persoas, 55,26 euros ao mes. Se son tres personas, 76,25. Se son 4 personas, 96,79 euros. E se son 5 persoas, 117,59 euros. Ademais, os usuarios das vivendas tiñan que darse de alta nos suministros de gas e de electricidade. Ben, isto é que pon o texto, pero a realidade na aplicación é que os usuarios non se estaba estipulando fundamentalmente eses servicios que presta e que son necesarios para poder vivir nunha vivenda, como gas ou electricidade, posto que a calefacción vai con gas, e ao final, porque os usuarios non iban a darse de alta na línea. Entonces, o que pretendemos facer con esta ordenanza é simplificalo o seu trámite e xa na mesma cuota que pagarían cada mes, pois xa inclúe a alta neses servicios para que as persoas non teñan que ir a darse de alta. Tamén facemos unha agrupación, non diferenciamos por unha persoa X por dúas, senón que facemos un sistema máis sinxelo de seguimento e de execución que quedaría da seguinte maneira. Definimos 3 tramos, que o primeiro tramo incluiría vivendas onde viven entre unha e 2 persoas con prezo público mensual de 50 euros. O segundo tramo en vivendas que vivían entre 3 e 4 que residan, entre 3 e 4 persoas, 80 euros ao mes. E o tramo 3, vivendas nas que residan 5 ou máis persoas, abonarían a cantidade mensual de 120 euros ao mes. Mantense o nivel o Concello, por suposto, subvenciona parte dos gastos que ocasiona o uso desas vivendas en torno a un 60% do custo real. O usuario participaría nos tributos en canto a un 40% do custo real do servicio. Entón, o que se trae a aprobación desta ordenanza con esos obxectivos, simplificar, facer menos tramos, facer unha cuota única que se pase todos os meses e evitar esas altas neses suministros. Por tanto, propónse a aprobación inicial, despois iría a publicación un mes, 30 días hábiles, un mes e medio no boletín da provincia, despois recoñense as alegacións. Se non hai alegacións, entenderíase definitivamente aprobades. Se hai alegacións, pois analizaríanse e traíanse ao pleno, nada máis. Moitas gracias, señor Represas. Por parte do PSOE, por parte do Bloque, pois pasamos a votación. Votos a favor, abstencións, votos en contra. Pasamos ao punto de urxencia, que é proposta para aprobación en pleno de render unha homenaxe a María Carrera Otero, maruja do Corpus,
Pasamos á votación da inclusión deste punto na orde do día. Votos a favor? Non. Bueno, si lles parece, entón, pasamos á votación directamente. Pasamos á votación. Votos a favor da aprobación en pleno de render homenaxe. Queda aprobado. Pasamos ao seguinte punto, que é aprobación se procede da adhesión do Concello de Ponteareas á Rede de Capitais Españolas da Cultura. A Federación Española de Municipios e Provincias creou, fai neste trimestre, digamos, neste pasado trimestre, a iniciativa da Rede Española de Capitais da Cultura. É unha rede que se marca no modelo de cooperación municipal que persigue defender e promover a cultura como eixo estratégico do desenvolvemento urbano, motor de cohesión social, identidade e proxección internacional, reforzar o papel activo dos concellos na planificación e xestión e proxección das súas políticas culturais, tamén impulsar un modelo sostible de impulso cultural municipal que garantiza a continuidade máis aló de eventos ou candidaturas, crear unha estrategia común co Ministerio de Cultura e coas institucións europeas reforzando a interlocución institucional, mellorar a visibilidade internacional do conxunto de cidades españolas, especialmente no marco de iniciativas como a Capital Europea da Cultura 2031, xerar un legado estructural de innovación cultural, gobernanza participativa e cultura urbana que perdure no tempo, e reforzar a visibilidade e compromiso cultural tanto a nivel local, nacional como internacional. Estes son os grandes eixos que persigue esta iniciativa impulsada pola Federación Española de Municipios e Provincias, que é a creación da Rede Española de Capitais da Cultura, pois unha vez que se decida a creación no seno da Federación, da propia Federación, fais a proposta aos diferentes concellos de todo España para que se adiran a esa rede. Chegounos a este concello esa proposta e estimamos oportuno adherirnos á rede para intentar compartir experiencias e sobre todo aprender de outras iniciativas que podan ser extrapolables e aterrizables ao noso territorio. Por tanto, a proposta de acordo que se somete á votación é a seguinte. Primeiro, o Pleno da Corporación Municipal aproba adherirse á Rede Española de Capitais da Cultura, en consecuencia, comprométese a cumplir coas obligacións e exercer os dereitos que se establezan nas súas normas de funcionamento, así como nos acordos adoptados na Asamblea Constituínte. En segundo lugar, impulsar desde a entidade local actuacións que contribúan ao fortalecemento do ecosistema cultural local, de acordo cos obxectivos da rede, incluindo a promoción cultural, a participación cidadá, a innovación cultural, a cooperación institucional e a proxección nacional e internacional do municipio. E, por último, que pola persoa titular da alcaldía se realicen todos os trámites oportunos para formalizar a adhesión do Concello de Ponteareas á Rede Española de Capitais da Cultura e se comunique esta adhesión, esta proposta a favor á Federación Española de Municipios e Provincias. Moitas gracias. ¿Alguna intervención? Pasamos á votación. Votos a favor. Pasamos ao seguinte punto, que a aprobación inicial se procede da ordenanza reguladora de convivencia, do civismo, da limpeza e do uso responsable do espazo público no Concello de Ponteareas. Moi boa tarde. Traemos hoxe a aprobación inicial da ordenanza municipal de convivencia, civismo, limpeza e uso responsable do espazo público do Concello de Ponteareas. E facémolo porque unha vila moderna, coidada e pensada para convivir necesita tamén ferramentas normativas claras. Ponteareas mudou moito nos últimos anos, renovamos parques, melloramos rúas, impulsamos zonas verdes, reforzamos actividades culturais e deportivas e estamos construindo unha vila máis viva e máis amable. Pero para conservar esa mellora colectiva tamén é necesario establecer normas básicas de convivencia.
porque a inmensa maioría da veciñanza cumpre, respecta e coida Ponteareas. E precisamente por respecto a xente que si cumpre, a Administración ten que actuar fronte ás conductas incívicas que deterioran os espazos públicos e afectan ao descanso e á convivencia. Esta ordenanza non nace para perseguir a ninguén, nace para protexer dereitos básicos, o dereito ao descanso, a limpeza, a seguridade, ao uso pacífico do espazo público e o respecto entre veciños e veciñas. Falamos de cuestións que a veciñanza reclama continuamente: residuos fora dos colectores, ruídos nocturnos, danos no mobiliario urbano, pintadas, excrementos caninos, ocupacións indebidas, actos vandálicos ou concentracións que alteran gravemente o descanso veciñal. Esta ordenanza aborda todo iso cun enfoque equilibrado, porque algo moi importante non é só unha ordenanza sancionadora. De feito, o propio texto incorpora expresamente medidas de prevención, de sensibilización, advertencia previa, reparación do dano e incluso sustitucións de sancións por traballos en beneficio da comunidade. É dicir, non buscamos recadar, buscamos educar, corrixir e mellorar a convivencia. Tamén, ademais, incorpora unha perspectiva social e humana. Nos supostos de vulnerabilidade social ou exclusión, prevese a intervención coordinada dos servizos sociais municipais, priorizando respostas asistenciais cando sexa posible. Polo tanto, fronte a determinados discursos simplistas que seguramente haberá, quero deixar claro que esta non é unha ordenanza que contra ninguén, é unha ordenanza a favor da convivencia. Tamén será enviada a todos os colectivos do noso Concello para que antes desa aprobación definitiva, mentre está en exposición pública durante un mes, poidan valorarse e incorporarse as propostas que sexan benvindas. Polo tanto, os puntos que se levan a aprobación son os seguintes. Primeiro, aprobar inicialmente a ordenanza reguladora de convivencia do civismo, da limpeza e do uso responsable do espazo público no Concello de Ponteareas, que se acompaña a presente proposta, someter a expediente a información pública mediante anuncio no Boletín Oficial da provincia de Pontevedra, así como no tabuleiro de anuncios físico e electrónico do Concello, por un prazo de 30 días hábiles para que as persoas interesadas poidan examinalo e presentar as reclamacións ou suxestións que estimen oportunas. No caso de que se presenten reclamacións ou suxestións durante o demandito prazo, estas deberán ser recollidas polo Pleno da Corporación. De non presentarse reclamacións nin suxestións no prazo indicado, o acordo de aprobación inicial entenderase definitivamente adoptado sen necesidade de novo acordo expreso, estendéndose por secretaría a correspondente certificación. Terceiro, unha vez aprobada definitivamente, publicarase o texto íntegro da ordenanza no Boletín Oficial da provincia de Pontevedra, no tabuleiro de anuncios físico e electrónico do Concello e no portal de transparencia municipal. Cuarto, remitir a copia do acordo definitivo do texto íntegro da ordenanza á Administración Xeral do Estado e á Administración Autonómica. E quinto, a presente ordenanza entrará en vigor unha vez publicado íntegramente o seu texto no Boletín Oficial da provincia transcorrido o prazo previsto no artigo 65.2 da Lei 7.1985 do 2 de abril reguladora das bases de réxime local. Moitas grazas. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Sí, únicamente para decir que dando BNG, como xa manifestamos tanto nas comisións como públicamente, solicitamos a retirada deste punto para que se trate esta ordenanza coa participación social e veciñal que corresponde. Pasamos á votación da retirada. Votos a favor da retirada. Abstencións. Votos en contra. Pasamos á votación deste punto. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é moción presentada polo Grupo do BNG relativa á necesidade de reforzar o cadro persoal da Unidade de Saúde Mental de Ponteareas. Boa noite. Como falamos nas comisións informativas, solicitamos adiantar o punto da plataforma por respeto a toda esta xente que está aquí, como outras veces, e en principio non debería haber problema. Pois pasamos aos puntos 8 e 13, que é moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Socialista relativa á creación dun centro interxeneracional no actual edificio da Escola Infantil e a humanización integral da súa contorna, e o punto 13, que é moción conxunta presentada polos grupos do BNG, Partido Socialista Ponteareas en Común, relativa á demolición da Escola Infantil de Ponteareas, a instancia da plataforma de demolición no, e ten a palabra por 4 minutos o representante da plataforma.
A todos, lo primero, muchas gracias por permitirnos hablar aquí. Y antes de comenzar con nuestra exposición, nos gustaría condenar los insultos, nos gustaría condenar una publicación del Partido Popular en la que se hablaba de unos insultos hacia la alcaldesa que eran mentira en las redes sociales y que el ánimo de esta plataforma no es ese y para nada estamos de acuerdo con ese tipo de actuaciones. Esta plataforma es una plataforma rigurosa, ciudadana, no se basa en opiniones, no está politizada y se basa en el compromiso con lo que es de todos, que es el patrimonio. Entonces hemos tratado de entender a través de los papeles y de la documentación que tiene el Concello la demolición de un edificio que era de todos. El primer documento que hemos tratado, que está en la web para todos, es la Estrategia Pontareas 2030. Y lo primero que aparece en dicho documento en la página 3 es el compromiso institucional con la sostenibilidad y la Agenda 2030. Lo firma la consellera delegada de Medio Ambiente, Silvia Fernández Taboas, y en ella dice: é por iso que a través da presente declaración institucional a Corporación Municipal de Pontareas mostra o seu apoio á elaboración da Estrategia Pontareas 2030 como un instrumento estratégico necesario para a consecución dos obxectivos de desenvolvemento sostible no noso territorio, coa fin de que ninguén quede atrás nunha contorna que evoluciona para ser cada vez máis sostible e inclusiva. Las características de la Agenda 2030, en su punto 2, tiene 5 características principales, 6, y en su punto número 2 dice participación ciudadana como elemento esencial. No sabemos dónde estuvo la participación ciudadana en la demolición de la guardería, no la vimos. El objetivo oficial de este documento Pontareas 2030, en su página 20, es revitalizar la ciudad existente. Literalmente, en el punto estratégico 2 dice evitar la dispersión urbana y revitalizar la ciudad existente. Y concreta en 2 puntos, el 2.5 y el 2.6. Impulsar la regeneración urbana y mejorar la calidad y la sostenibilidad de los edificios. Demoler no parece que sea mejorar. En la página 69 y 70 del mismo documento se hace alusión al DAFO, que son las debilidades, amenazas, fortalezas y oportunidades de la ciudad de Pontareas. Y en la debilidad número 6 cita textualmente: la red de equipamientos públicos obsoletos con necesidades de inversiones para su rehabilitación y puesta a punto. Pero no habla de demoler, se habla de rehabilitación y puesta a punto. Y un poquito más adelante, en la página 74 del mismo documento, habla en un proceso participativo en donde se hace una identificación de los equipamientos obsoletos de Pontareas que necesitan ser mejorados. Y cito textualmente: también se identificó la urgencia de modernizar la red de equipamientos públicos, señalando la obsolescencia de infraestructuras claves como el centro de salud, la biblioteca, el edificio de servicios sociales y la piscina municipal. Vaya, la guardería no está, a pesar de que es un edificio en estado de demolición. Es obvio que el Concello no se guió por este documento para llevar a cabo la demolición. Entonces, continuamos con los documentos por los que seguía este Gobierno. Y aparece la infraestructura verde Pontareas, estrategia y plan de acción, que firman en su dirección Mariana Castro Domínguez y Silvia Fernández Taboas. Este documento de 215 páginas alude constantemente a la memoria colectiva, a la identidad territorial, a la recuperación y rehabilitación que aparecen como filosofía central de dicho documento. La estrategia insiste constantemente en referencia al patrimonio. La recuperación, rehabilitación, conservación, restauración y mejora del mismo. No habla ni de sustitución, no habla de eliminación y no habla de demolición. De hecho, casualmente el documento en 215 páginas cita la palabra demolición 3 veces y es para un finca parking, nunca para este edificio. Este documento tiene una ficha específica para el Parque de la Feira Bella, también llamado Parque de la Concordia. En dicha ficha se describen las debilidades del entorno y dice: deterioro del fondo escénico, árboles podados agresivamente y pavimentos duros sin función clara, pero no hace alusión al edificio de la guardería ni habla de demoler. La pregunta aquí es clara: si el edificio es tan inviable que debe demolerse, ¿dónde está el análisis y el informe comparativo técnico, económico, ambiental, de rehabilitación, reutilización parcial, ampliación, cambio de uso, conservación integrada o demolición total que dé viabilidad a esta obra que han llevado a cabo? ¿Dónde está la justificación de por qué la demolición era la mejor alternativa? ¿Dónde está el balance ambiental? Porque para recuperar, porque hacer un parque puede ser positivo, una zona verde siempre es positiva, pero la demolición genera un impacto ambiental importante. La Estrategia 2030 hablaba de rehabilitar, regenerar y revitalizar. La infraestructura verde de restaurar, recuperar y de nuevos usos. Y no aparece en el análisis comparativo por ningún lado de rehabilitar contra demoler. Entonces, ¿es el pulmón verde una actuación realmente verde? Pues yo me he tomado la molestia de hacer el cálculo de la huella de carbono. La huella del edificio es de 400 metros cuadrados y una superficie construida de 1.200 metros cuadrados. Los árboles que cogen en esa parcela, más o menos, son unos 20 árboles.
con una captura media por árbol de 15 kilos de CO2 año. Es decir, la absorción anual total de la superficie del edificio sería de 0,30 toneladas año. El carbono incorporado en la pérdida del edificio supone, entre la pérdida del propio edificio y las emisiones directas de la demolición, unas 590 toneladas. Entonces, el tiempo necesario para compensarlo con 20 árboles quiere decir que, si la absorción anual es de 0,30 y tenemos 590 toneladas, Pontareas necesitaría para recuperar la huella de carbono de este edificio con el pulmón verde, y escuchen bien este dato porque es un dato conservador, 2000 años. Parece que el pulmón verde no es tan verde. 2000 años necesitaríamos para recuperar con su pulmón verde la huella de carbono del edificio. Otro dato relevante respecto al pulmón verde es que la superficie del municipio de Pontareas es de 125,6 kilómetros cuadrados, lo que equivale a 125.600.000 metros cuadrados. La superficie de la guardería existente, les repito, era de 400, lo que equivale al 0,00003% de la superficie total de Pontareas. O sea, queda claro que la escala del edificio a nivel municipal era insignificante y que el pulmón verde no se justifica por ningún lado. Pero como el otro día dijo usted en la breve conversación que mantuvimos durante nuestra manifestación, y le dijo a la representante del BNG, cuando mandes tú harás lo que te da la gana, ahora mando yo. Y esta plataforma quiere continuar siendo rigurosa, así que analizaremos lo que significa mando yo. Le voy a hacer una cronología del proyecto de demolición de la Escuela Infantil de Pontareas. La demolición comienza el 24 del 4 con las actuaciones de demolición. El 29 del 4 yo me persono en el Concello de Pontareas en urbanismo y solicito el expediente referente a dicha demolición como vecino afectado y colindante. La responsable de urbanismo me dice que no existe tal expediente. Entonces acudo a la Guardia Civil y pongo la denuncia. Hay más historia detrás, pero bueno, vamos a resumirlo. Esa misma tarde tenemos una reunión con la alcaldesa que nos dice que todo está en orden, desde la 1:15 de la tarde. Y asimismo, la consellera de urbanismo nos dice que ha enviado a la Guardia Civil toda la documentación por vía email. Yo compruebo in situ en el cuartel de la Guardia Civil que no hay nada, y así me lo reitera a lo largo del día y al día siguiente el propio comandante de puesto de la Guardia Civil. Y aquí empieza lo llamativo. Desde que yo presento la denuncia en la Guardia Civil hay una activación del expediente posterior a mi denuncia, y ese mismo día, entre la parte de la mañana y nuestra reunión de la tarde, aparecen la RC, la propuesta de gasto, la adjudicación, la corrección de errores y notificaciones de todo tipo inmediato, todo concentrado en unas horas de la tarde. Al día siguiente, el 30 de abril, aparece por primera vez, y quédense con esta fecha, 30 de abril, hace 6 días que comenzó la demolición, aparece por primera vez la versión 2 de un proyecto de la arquitecta Estefanía Grandal Leirós. Esta arquitecta, ténganla en cuenta. Y el día 30 del 4 a las 10:56 esa arquitecta por sede electrónica mete el proyecto en el Concello y prácticamente de inmediato aparecen el informe técnico, la propuesta, la aprobación y el decreto, todo seguido, absolutamente seguido, y los errores y las erratas en los textos del proyecto se repiten en estos diferentes informes porque es un copia-pega rápido. Entonces aquí la pregunta es clara. Si las dotaciones materiales empiezan el día 24 de la demolición, explíquenos cómo el proyecto aparece el día 30. Esto yo creo que es grave, pero aún hay cosas peores. El plan de seguridad y salud de la obra todavía es más delicado. Estos documentos aparecen llenos de errores hasta tal punto que el plan de seguridad y salud, y cito textualmente el plan de seguridad y salud, demolición de vivienda unifamiliar aislada en Rúa Mantelas, Vigo. No sé, parece que algo no está bien aquí, ¿no? Algo no coincide. El plan de seguridad y salud de la empresa que lleva a cabo la demolición es Darda, y nos hacen llegar un papel que dice que es del 27 del 3 del 2026, pero claro, el PDF tiene metadatos y no miente, y realmente es del 4 del 5 del 2026. Y después de esta fecha, 4 de 5 de 2026, aparecen informe favorable, registro, aprobación, notificación. Digo, si el trabajo arrancó el 24, ¿dónde está el plan de seguridad y salud operativo desde el 24 hasta el día 4? Hay documentos clave de este proyecto que siguen sin aparecer, que son la apertura del centro de trabajo, el protocolo previo de grietas y la secuencia de proyectos versión 1, versión 2 que está pendiente, así como metadatos de muchos de los documentos importantes. Lo que demuestra que aparentemente es una actuación irregular y un informe construido. Para que se haga una idea y poner en contexto, le decía lo del
que se quedarán con el nombre de la arquitecta. La biblioteca, que es uno de los proyectos que va a ejecutar también este Gobierno, tiene un PEM, que es un presupuesto de ejecución material de 3 millones de euros. Los honorarios previstos para ese proyecto y dirección de obra por los arquitectos son de 198.000 euros más IVA, aproximadamente, un 6,62% del coste total. La nueva guardería municipal tiene un PEN de 736.000 euros. El contrato a la arquitecta se le ha dado con un contrato menor a esa arquitecta, Estefanía Grandal, y el total de los honorarios de la arquitecta, que son de 14.900 euros, son el 2,2% del PEN. Yo, como arquitecto, le digo que eso es aberrante. Para que se haga una idea, el seguro decenal de responsabilidad civil de un edificio de 1 millón de euros cuesta alrededor del 0,9 al 1,5%. Eso quiere decir que esta arquitecta trabaja gratis, cosa que todos sabemos que no es verdad. Y, por cierto, en los honorarios para el proyecto de la misma arquitecta, que también está en la demolición, entre otros edificios, en Pontareas, son de nada más y nada menos que 1.000 euros. Algo que parece que no coincide mucho con la realidad del mercado. Después, quisiéramos hacer también alusión a la difusión de mentiras que se están haciendo desde medios como, por ejemplo, el Faro de Vigo, Pontareas, 16 de mayo, el señor Gabino Porto cita: el derribo de la antigua guardería de Pontareas no obliga a devolver ayudas europeas. Mentira. El artículo 71.1 del Reglamento de la Unión Europea número 1303/2013 establece literalmente que el plazo de 5 años se computará desde el pago final al beneficiario y no desde la finalización material de la obra ni desde la aprobación de la subvención por la Administración o por la Unión Europea. Esta plataforma ha tenido acceso cuando se ejecutó el pago y fue en 2023. Además de ello, el reglamento no establece, porque esto es algo que también ha dicho la alcaldesa, que también es falso, el reglamento no establece que una vez transcurrido dicho plazo desaparezca la necesidad de justificar actuaciones posteriores como una demolición, ni constituye por sí misma una autorización para eliminar una infraestructura financiada. Además de esto, los cambios de uso de terreno para equipamientos y dotaciones públicas requieren una tramitación específica, que en Galicia la gestiona la Ley 2/2016 del suelo de Galicia y en el reglamento de la Ley del suelo de Galicia del Decreto 143/2016 establece en particular en el artículo 42.5 prevé: el Ayuntamiento en pleno, por mayoría absoluta y sin necesidad de modificar el planeamiento, podrá acordar un cambio de uso de terrenos reservados para dotaciones públicas por otro uso dotacional público distinto, siempre que se mantenga la titularidad pública o se destine a incrementar zonas verdes y espacios libres públicos. No nos consta que se haya llevado a cabo ninguna de estos acuerdos plenarios, pero si tenemos, engañamos pulmón verde, la publicación. Como conclusión, la pérdida de patrimonio es evidente de un edificio que podría ser usado por las decenas de asociaciones y clubes con necesidades de un local en Pontareas. A esto hay que sumar el coste de la demolición, los fondos europeos que hemos perdido, la conexión a la red de biomasa, que son aproximadamente unos 200.000 euros, más el 1,1 millones que nos ha costado la nueva guardería para ofertar nada más y nada menos, quédense con este dato que también es importante, 5 plazas más de la que ofertaba la anterior guardería municipal. Ahora mismo 7, para ser exactos. Es decir, además de esto, como todos sabemos, los alfombristas se medio revolvieron porque querían el local y la alcaldesa ha pactado por detrás con ellos el alquiler del antiguo edificio de Comercial TEA. Con lo cual, toda esta suma más o menos nos lleva a que hemos perdido del patrimonio de todos 1,5 millones de euros, que para que se entienda esto son 15 estatuas de la Menina o 37 colonias del Corpus, que es bastante grave. Por todo ello pedimos el cese o la dimisión inmediata de la consellera de Urbanismo porque no está capacitada para el puesto. El compromiso público de este Gobierno para la restitución de los servicios eliminados y que exista una investigación independiente y transparente de la secuencia administrativa relativa al proyecto de esta demolición. Muchas gracias. Para finalizar, solo me gustaría decir al señor Carrera que el silencio es el mejor amigo y el mejor aliado de la injusticia. Muchas gracias.
Por parte do Partido Socialista. No, a moción é do Partido Socialista. Sí. Ben, pois cedémoslle a palabra ao concelleiro Manuel Ucha, que é o que ten menos representación na corporación, para que comece a súa intervención. Moi ben, dirixe o pleno a alcaldesa. Se tomase as mesmas decisións noutros eidos, mellor nos iría. Ben, en primeiro lugar, dentro do Partido Socialista queremos recoñecer e agradecer o traballo da plataforma que, como todos acabamos de escoitar aquí, fixo un traballo riguroso en moi pouquísimo tempo. Agradecer tamén a todas as persoas que, sin formar parte da plataforma, achegáronse a expresar o seu malestar e o seu descontento pola barbaridade que levou a cabo a señora alcaldesa xunto coa complicidade de ACIP e do señor Juan Carlos Carrera. Coa demolición, alcaldesa, vostedes o que veñen a amosar a toda a vila é que existe unha forma diferente de gobernar en Pontareas e de entender o futuro da nosa vila. Cando nos gobernamos, planificamos un pexón no que ía unha escola infantil nova, co obxectivo de ampliar as plazas existentes e facer a remodelación que había que facer na antiga escola infantil. Vostedes, mazazo que te criou, tiran abaixo o edificio, non contan con nada, e rapidiño que os veciños están poñendo xa nerviosos. Aquí rapidiño que isto meu. Como dixo vostede, na concentración que hubo na inauguración da escola infantil nova, isto non é patrimonio de todos. É seu? É seu o patrimonio? Non. Porque se fose seu non o tiraría. A raíz da denuncia que presentou un membro da plataforma, vostedes comenzaron a armar o expediente. E el o explicou perfectamente. O expediente comeza a formarse o 30 de abril, cun proxecto que presenta a arquitecta que di se redacta por encargo del Concello. E onde está ese encargo, alcaldesa? Onde está? Porque no expediente non está. Acaso estamos ante un contrato verbal? Non. Sí, de verdad. Iso que está prohibido pola lei de contratos. Pero sigue, o expediente sigue. Informe urbanístico tamén o 30, proposta de aprobación da concelleira o 30 e o decreto seu aprobando o 1 de maio. O 1 de maio, alcaldesa. Cando comezou vostede a tirar o edificio? Xa llo dixeron, o 24 de abril. Que demostra todo isto? Que incumplen vostedes, que fan o que lles dá a gana, créense vostedes que gobernar, que ter o mandato da cidadanía para gobernar unha vila significa facer o que lle peta. E iso non é así, señora alcaldesa. Iso non é así, sabe por qué? Porque está vostede xogando co patrimonio de todos e todas nós. Un patrimonio que custa cartos. Que custa cartos. Mire, nese edificio que vostede demoleu a prisa e correndo, invertíronse fondos europeos, que xa lle dixeron, veremos se non teñen vostedes que devolvelos. Veremos. Porque, evidentemente, como di o regulamento da Unión Europea, os 5 anos que vostedes din que xa se cumpriron, non se cumpriron, porque os 5 anos empezan a comenzar a partir de que vostedes recibiron os cartos neste Concello. E os cartos recibíronse a finais de 2023. Polo tanto, o prazo non cumpriu. Pero é que, ademais, nese edificio empregáronse cartos municipais.
É dicir, vostede tira ao lixo os cartos que moito sacrificio lle costan aos veciños e veciñas para pagar os impostos, vostede os tira ao lixo. Así, cunha sonrisa. Porque, total, eu teño a capacidade de facer o que quero, verdad, alcaldesa? O máis importante de todo... Pode ir rematando, ten no segundo turno despois. Vale, remato xa. O máis importante de todo, non estamos a falar só dun edificio. Estamos a falar dunha parte da memoria colectiva desta vila pola que pasaron xeracións de nenos, nenas, familias e traballadoras. Un edificio para múltiples usos que podería servir, para múltiples carencias que hai neste concello e que vostede decidiu derrubar a mazazo limpo, con nocturnidade e alevosía, en 4 días, edificio abaixo. Esa é a súa xestión de goberno, súa e de ACID. Moitas grazas, señora Fernández. Ten a palabra a señora Ucha. Boa noite a todas e a todos. Serei eu que estou moi sensible con isto da paternidade, pero a mí non me deixa de emocionar ver a xente loitando. Grazas á plataforma, grazas Rubén pola lección magistral que acabas de aportar con rigor para ver se o goberno se entera que a escoita, que a información, que a rigurosidade dos documentos son fundamentais en política. O segundo, antes de entrar a falar do tema, é a nosa solidariedade, outra vez máis, co povo palestino, que sigue sofrindo o xenocidio e que sigue sufrindo as mortes inxustas, e o todo o noso cariño e amor a Xurxo Porri, que puxo o corpo para denunciar a barbarie. Pontareas en Común vai entrar como 8 ideas. A primeira é empatía, a segunda é escoita e participación, a terceira propaganda, a cuarta caciquismo, a 5 é mentira, a sexta é democracia, a sétima é alternativa e a octava é como se toman as decisións. E vamos a empezar pola primeira. Unha política sin empatía, a alcaldesa, carece de todo sentido. Eu non sei se vostede hoxe pode cambiar de opinión. Nós seguimos pensando de que as persoas teñen o dereito e tamén o deber, e sobre todo as organizacións políticas e os gobernos teñen a necesidade de escoitar de forma activa a cidadanía. Se vostede considera ou sigue considerando que isto é unha plataforma partidista, ou se vostede hoxe está entendendo que esta é unha plataforma que o que está cuidando é o patrimonio. Evidentemente se pode equivocar, se pode recoñecer e pode pedir perdón. A miña pregunta é clara. Vai a recoñecer o erro e vai a pedir vostede perdón? A terceira é a propaganda. Se acaba de explicar claramente que non existe tal pulmón verde, que non existe tal necesidade e, sobre todo, que iso é unha mentira. E iso articula con o que vemos sufrindo por parte deste goberno, que é a lógica que leva imperando na nosa localidade durante décadas, que é a negación, a deshumanización do adversario político e a mentira como ferramenta para gañar eleccións. E esa quinta das ideas, mentir, debería inhabilitar para exercer o orgullo de ser representante pública. E Pontareas en Común, se fai política, é justamente por isto. Nós non somos profesionais disto, ben, e sabedes, nós non cremos na democracia burguesa, nós non vimos a gañar eleccións, vimos a ser unha ferramenta ao servizo da cidadanía. Nós somos cidadanía, hoxe me toca a min, mañá tocaralle a outras compañeiras e outros compañeiros. E quero volver a insistir nesta idea. Aínda que ataquedes o mensaxeiro, vai a continuar a mensaxe. E aquí fago un paréntesis para solidarizarnos tamén con Denis, que foi perseguido nas redes sociais polo Partido Popular unha vez máis, porque estades acostumados a facelo así, apuntar co dedo, deshumanizar o rival político, mentir que algo queda. E iso enlaza co concepto de democracia. É democrático o que estades facendo? Juan Carlos González Carrera, cal é a túa opinión sobre isto? É democrático que nunha corporación haya 6.522 votos en contra da demolición e 5.781 a favor, e a pesar diso apoiedes esta decisión?
tedes un compañeiro do goberno que mostrou públicamente que está en contra. Hai máis votos representados nesta corporación en contra que a favor. Volo dice Pontareas en Común, que non cree na democracia burguesa, porque sabemos perfectamente de onde proceden estes votos. Pero a pesar diso, incluso coa vosa democracia burguesa, tedes minoría. E aínda así executastes esta barbarie. E aquí enlaza coa sétima opción. Aquí hai unha alternativa. E non unha alternativa de oposición. Non unha alternativa porque Pontareas en Común sea unha alternativa de goberno. É unha alternativa porque hai unha ciudadanía valiente. Eu, cando vou por aí adiante e falan de Pontareas, me enorgullezo de moitas cousas, pero unha das cousas que máis me enorgullece é que este é un pobo combativo. Que 42 anos despois, 40 anos despois, alcaldesa, ou 42 anos despois, como queiramos poner, o tempo lle deu a razón a todos e a todas aquelas locas que se subiron nos árbores da Feira Bella e que 42 anos despois un goberno de dereitas está dicindo que fixeron unha boa acción. Sabes que pasou daquela? Que tamén foron criminalizados, que tamén foron perseguidos, que tamén foron deshumanizados. Porque o tempo coloca a razón no lugar. E aquí está a alternativa cívico e social, a alternativa da xente organizada. Se vostede hoxe decide cambiar de opinión, benvida sexa a rectificar. Pero de verdade que o triste e o problema de todo isto é que o edificio non ten volta atrás. E con isto remato xa. E enlazo coa idea que dixo Vanessa. Este é un edificio que era funcional, pero sobre todo que tiña identidade. Identidade de pobo. Identidade de toda a xente que nos criamos, que compartimos tempo e que compartimos cousas así. Ese valor emocional que o sistema capitalista que tanto defendedes nunca ten en conta. Pero aquí, Pontareas en Común tamén va a dar unha alternativa desde eso. Desde o amor, desde o cariño, desde os cuidados e desde a empatía ás cousas que teñen algo máis que un precio económico. Por eso facemos política, non para nada máis. Poderedes perseguirnos, poderedes perseguir a compañeros de loita, a compañeros de loita, poderedes borrarnos pintadas, poderedes criminalizar a plataforma, pero xamais, xamais, xamais teredes a verdade. Porque un pobo que loita e un pobo que non se rende nunca, xamais, perde. Do Bloque Nacionalista Galego, señor Bouzó. Perdón, que pensei que iba a falar a CIP, que lle correspondía antes que a nos. En primeiro lugar, desde o Bloque Nacionalista Galego queremos trasladar, antes de entrar neste asunto, toda a solidaridade co pobo palestino e coas persoas que, como Xurxo Porrit, foron secuestradas polo exército israelí cando participaba nunha flotilla humanitaria. O XOBNG propuxo a esta corporación unha declaración institucional que foi rexeitada porque o Partido Popular se negaba a condenar o asasinato de persoas palestinas. Esa é a baixeza moral que demostra o Partido Popular nesta corporación. En segundo lugar, agradecer o adianto do punto e agardamos tamén que permitan adiantar a solicitude do BNG para relacionada cos vendedores e vendedoras ambulantes que vendrá a continuación. Agardamos tamén que a deixen adiantar para que eles poidan continuar a súa actividade, unha iniciativa que pide adiantar, non deixalos sin o mercado do sábado de Corpus, que agardemos que permita debatela canto antes. E por último destas tres consideracións, a terceira, e non menos importante, é agradecer a todo o pobo que se une, que se manifesta, que se moviliza e que non o fai por intereses particulares, sino que o fai polo ben común. Porque hoxe o que vamos a tratar aquí, o que estamos tratando aquí, non é únicamente a demolición dun edificio, trátase dun auténtico escándalo político nesta localidade, porque o que fixeron vostedes foi actuar con total nocturnidade política, con desprezo á veciñanza e con total autoritarismo impropio dunha institución democrática, aínda que xa nada nos sorprenda vindo dos Castro e dos seus satélites políticos. Mentre se pedían explicacións, mentre se reclamaba diálogo, mentre había preguntas registradas neste Concello sin responder, vostedes xa estaban preparando as máquinas para consumar a demolición e impedir calquera debate político. E iso non é gobernar, iso é actuar
como quen cree que o Concello é da súa propiedade. E estamos vendo co Partido Popular totalmente botado ao monte. Minten, manipulan, sinalan a persoas como Denís que exercen o seu dereito a mobilizarse, o seu dereito a protestar, e vostedes continúan absolutamente desnortados contra todo aquilo que se lles vaya das súas mans. E neste caso todo para tirar abaixo un edificio público do que xa se falou, que non vamos a afondar máis, que foi recentemente rehabilitado con fondos europeos. Xa se sinalou tamén aquí as dimensións que pode ter isto, porque como xa sinalou o representante da plataforma, isto pode facer que o Concello teña que devolver fondos europeos máis os seus xuros, que isto repercute para as veciñas e veciños. E vexamos tamén unha cuestión, ademais de todo o que xa expuxo este representante, que puidemos desprender do análise da documentación a que puidemos acceder, non sen moito pelexar despois de que a alcaldesa nos quixese impedir o acceso. Imos ir punto a punto. Primeiro, un proxecto de demolición por un importe de 50.000 euros, xusto ao límite do contrato menor, para que nos entendan todas e todos, xusto o prezo límite que se pode adxudicar a dedo. Sin concurso público, sin expediente, nin informe xurídico, nin ningún tipo de fiscalización previa por parte da intervención. A continuación disto aparece unha versión 2 dun proxecto, un contrato que supostamente corrixe erros dun primeiro proxecto, pero resulta que ese primeiro proxecto nin rastro, nin figura no expediente, nin aparece ningún tipo de apunte sobre ese expediente, nin nada, desapareceu. E terceiro, e isto é especialmente grave, unha semana despois de que aparecese o edificio avalado, aparece o contrato do plan de seguridade. Ben, o BNG fixo o seu traballo, analizou a documentación e demos copetate. Resulta que o prezo do plan de seguridade, uns 3.000 euros, está calculado sobre un orzamento de execución material de 75.000 euros. Pero se o proxecto de demolición que tramitaron era de 50.000, como pode ser que o plan de seguridade de saúde este calculado sobre un PEM de 75.000 euros? A pregunta é inevitable. Como se pode elaborar un plan de seguridade sobre un orzamento moi superior ao contrato adxudicado, señora concelleira de Urbanismo? Como pode explicar vostede iso? Están pagando un plan de seguridade sobredimensionado? A ver se non lo pode responder. Ou é que hai unha parte da actuación que non nos está contando? A ver se non lo pode responder. En todo caso, que está claro que tiveron tanta presa, que lle quedaron demasiados cabos soltos, señora concelleira. E aquí, con isto que localizamos, temos indicios moi claros dun posible fraccionamento contractual para encaixar artificialmente esta actuación dentro dun contrato menor e evitar así os controis e procedementos que exixiría unha contratación ordinaria. E estamos falando de diñeiro público, estamos falando de transparencia e estamos falando dun goberno que cada vez que se lle pide explicacións responde con silencio, con opacidade e con feitos consumados. O problema non é só o edificio, é o modelo que vostedes están representando con estas actuacións, incapaces de facer as cousas ben, con improvisación, con destrucción, faltando a todo tipo de sentido común, e cando Pontareas reclama as súas necesidades urxentes, espazos para colectivos, servizos públicos, instalacións municipais, vostedes responden con dúas cousas, cunha infografía e cunha pala excavadora. Esa é a resposta que temos do goberno do Partido Popular. Porque gobernan pensando, remato, gobernan pensando vostedes na fotografía do día seguinte, na propaganda e máis propaganda. Vostedes pasarán, pero esta decisión vai perseguilos moito tempo, porque Pontareas sabe perfectamente quen construe con responsabilidade e quen destrue por capricho. E hoxe, por desgraza, a veciñanza sabe perfectamente de que lado están vostedes. Nada máis por lo de agora. Ten a palabra a señora Fernández Taguas. Moi boa tarde de novo. Creo, sinceramente, que este debate non debería centrarse simplemente nun edificio, porque aquí
non estamos falando dunha demolición, estamos falando do modelo que queremos para Ponteareas, e iso é o máis importante. Ponteareas é unha vila cunha elevada densidade edificatoria no seu centro urbano. E precisamente por iso, os poucos espazos libres que conservamos teñen un valor estratégico inmenso dende o punto de vista urbano, ambiental e social. A Feira Vella foi históricamente unha das escasas bolsas verdes do centro urbano. Un ámbito que, malia toda a presión urbanística da contorna, conservaba árbores de gran porte e un carácter aberto que hoxe prácticamente desapareceu noutras zonas da vila. E precisamente por iso, este goberno tomou unha decisión moi clara: recuperar este espazo para toda a cidadanía. Recuperar a Feira Vella como un gran espazo verde urbano, porque hoxe sabemos perfectamente que a infraestructura verde non é decoración. É unha infraestructura esencial. Os espazos verdes urbanos melloran a saúde, reducen a temperatura, aumentan o confort climático, favorecen a convivencia e melloran a calidade de vida das persoas. En un contexto de cambio climático e de centros urbanos cada vez máis densos, ampliar e consolidar estes espazos xa non é unha cuestión estética, é unha responsabilidade pública. A nosa estrategia de infraestructura verde marca precisamente ese camiño. Unha Ponteareas máis saudable, unha Ponteareas máis habitable, unha Ponteareas máis humana e máis preparada para o futuro. En este contexto, o ámbito da Feira Vella é absolutamente estratégico, porque non estamos falando dun solar illado, estamos falando dunha oportunidade única para recuperar espazo público no corazón da nosa vila, un espazo situado nun ámbito estratégico do centro urbano, próximo ao Parque Ferroucha e a nova Praza de Abastos, e pensado ademais para integrarse no futuro nunha rede urbana máis ampla. Unha rede que permitirá reforzar progresivamente a continuidade ambiental e paisaxística cara ao futuro parque urbano previsto na parcela de Aceros del Tea e tamén cara ao regato da Venda, favorecendo a conectividade ecolóxica e a continuidade dos espazos verdes urbanos. E isto é moi importante, porque o urbanismo contemporáneo xa non entende os espazos verdes como elementos separados, enténdeos como unha rede conectada que mellora a biodiversidade, a calidade ambiental e a vida das persoas. É precisamente o que estamos construindo en Ponteareas, porque as oportunidades non chegan soas. O futuro dunha persoa, o futuro dunha empresa ou dunha vila depende da planificación, das decisións que tomamos e do traballo que facemos hoxe para construir. Este goberno decidiu pensar en Ponteareas, na Ponteareas dos próximos 20 e os próximos 30 anos, non só no seguinte titular, nin só no seguinte pleno, senón no futuro da vida. Polo de agora, nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra a señora Fernández. No Salón de Plenos, según o Reglamento de Organización e Funcionamento e o réximen xurídico das entidades locais e o réximen no propio Concello, o público asistente ten que guardar silencio e ten que deixar de facer xestos de aprobación ou desaprobación. Estamos xa permitindo que lóxicamente, pois que por parte do representante da plataforma intervise, pero sí que nos gustaría pois ter o turno de palabra tranquilamente, sen xestos de aprobación ou desaprobación. Despois, cando fale o señor da plataforma, pois podedes, si queredes, aplaudir. Señora Fernández. Ben, como vostede comentaba, alcaldesa, nos presentamos unha moción o 8 de abril no que propoñíamos que o edificio da escola infantil fose un edificio de uso interxeracional, é dicir, para cativos e para maiores.
Era un dos moitos usos que podería ter ese edificio. Hoxe, alcaldesa, moitas persoas en Pontareas teñen a sensación de que perderon algo máis ca un inmoble. E cando a veciñanza sente iso, o goberno debería, cando menos, parar, reflexionar, pedir perdón e asumir responsabilidades. Porque será responsabilidade súa, señora alcaldesa, que despois de todo o que se dixo neste pleno, a Concelleira de Urbanismo sega sentada onde está. Responsabilidade súa. Os socialistas defendemos un modelo de vida que avance sen borrar a memoria. E vostede, concelleira, fala de un modelo, que teñen vostedes un modelo inexistente. Sabe por qué? Porque xa llo dixen máis dunha vez neste pleno. Vostede trouxo aquí unha estrategia verde. Unha estrategia verde que nós votamos a favor, na que se falaba de eliminar a pavimentación dura do parque da Feira Bella. Pero non se falaba de demoler. Ese é o problema de vostedes, que venden unha cousa e fan toda a contraria, e que o que poñen por escrito lles retrata. Non teñen vostedes ningún modelo de vila, ningún. Sabe por qué? Porque nesta vila o que faltan son múltiples espacios para uso e disfrute dos colectivos, da veciñanza. E sabe por que non os temos? Pola política urbanística que sufrimos durante este concello, primeiro co pai da alcaldesa, despois coa alcaldesa e co señor Juan Carlos Carrera, que opta por calar. Gracias a eso temos a carencia que temos hoxe en Pontareas. Pontareas, dende logo, non merece un goberno que non sexa transparente, que non escoite e que non permita a participación. Porque o goberno, señora alcaldesa, non é a chave para facer vostede o que lle pete. Amosan vostedes unha ausencia total de alternativas para satisfacer as necesidades da nosa vila. Eu lle fago unha pregunta. Que necesidade urxente existía para impedir siquera un debate público sobre o uso dese edificio? Evidentemente, entre rehabilitar ou derrubar, nos escollemos rehabilitar. E vostedes está claro que elixen derrubar e tirar cos cartos de todos os veciños e veciñas desta vila. Moitas grazas, señora Fernández. Ten a palabra o señor Ucha. A verdade é que claro, a resposta cando se trae de casa escrita e non hai capacidade de escoitar activamente nin a plataforma, nin a oposición, pois evidentemente comete erros, porque o pulmón verde foi desmontado con dous datos. 2000 anos vivía Cristo. Entón, se realmente vostede considera que 20 árbores que van a tardar 2000 anos en recuperar o impacto do derrube e fomentar o pulmón verde é que vostede ou minte ou ignora. Agardo que ignore, pero me temo que minte. O silencio da CIP é espectacular. Polo que intuímos en redes sociais, vades a presentar unha papeleta nas seguintes eleccións. Non sei se vades a presentar unha papeleta xuntas ou unha papeleta por separado, pero con que cara vai a mirar vostede aos ollos da cidadanía? Como lle vai a explicar a xente que mentiu sistematicamente? Como lle vai a explicar a xente que calou ante a barbarie? Por que non di en público o que di en privado? Non considera vostede que iso é extremadamente grave? Non considera vostede que non dar opinión cando se ten unha opinión
é extremadamente grave. Non cree vostede que é antidemocrática esa práctica? De verdade vostede vai a facer todo e absolutamente todo o que mande o Partido Popular? De verdade? De verdade esta xente está equivocada? Non mire para nós. Que nós sempre estamos equivocados. Sempre estamos equivocadas. Mire para a xente. De verdade sempre están equivocadas. De verdade hai unha justificación política para tirar un edificio? Vaise facer largo, Juan Carlos. Vaise facer largo. Van a pedir perdón? Non me responderon. Dice Silvia que teñen un modelo de goberno, que isto non é só un derrube, por suposto. Este é o problema. Por suposto, non é só o edificio. Vostedes teñen un modelo de goberno. Propaganda e caciquismo. E presentarse ás eleccións comprando medios de comunicación, comprando empresas amigas que financian campañas electorais. Ese é o problema. Outro día na concentración só dixen unha cousa: faga vostede unha consulta pública se tan segura está de que tenga confianza da xente para decidir o que se fai o edificio. Sabedes que fixestes vos o día seguinte que se creou a plataforma? O día seguinte, non pasaron ni 24 horas. Metestes unha grúa no tellado e desmontastes o tellado para desmobilizar. Porque é a única obsesión que tedes. Criminalizades a rivais políticos, perseguides a colectivos sociais, pinchades rodas de activistas sociais, intentades buscar o proceso judicial policial de rivais políticos, atacades por todas as vías, por terra, mar e aire. E o dixen outro día nas comisións formativas, e o volvo a decir hoxe: este un pobo que non se rende. Porque se atacades a unha, nos atacades a todas. E iso que xamais vades a entender, porque estades acostumadas ao poder polo poder. Aquí hai un pobo que se organiza, e que se organiza no ben común, porque defendemos ideas de xustiza veciñal, de solidariedade cos iguais e de solidariedade internacional. E iso é o que xamais tolerades, que aquí se senten os fillos, as netas e os netos daqueles que non pudestes denostar. E acabo xa agradecendo outra vez a plataforma, porque este goberno non o vamos a votar nas urnas, o vamos a votar nas rúas, porque aí é onde se gañan absolutamente todas as loitas sociais. Aí foi onde gañamos absolutamente todos os dereitos que temos hoxe. As urnas só son consecuencia desos procesos. E ante a barbarie, aquí, aí, hai unha alternativa. Unha alternativa con diferencias, pero unha alternativa que xamais faría o que fai esta xente. Estamos á altura das circunstancias, paremos a este goberno, e este edificio non o vamos a salvar, pero vamos a salvar outras moitas cousas. Desde Pontareas en Común, eternamente agradecidas por todo o que fai a veciñanza de Pontareas. Ten a palabra o señor Bouzo. Grazas, presidenta. Efectivamente, Silvia, efectivamente, señora Fernández, non é o edificio, é o modelo. Doulle a razón. É que non é o edificio, é o modelo. O problema é o modelo de goberno que vostedes están representando con esta acción. Un goberno incapaz de facer as cousas ben e que decide deixar detrás de sí confrontación, improvisación e destrucción. Vostedes falan do modelo. De que modelo? Do modelo da infografía e a excavadora? Ese é o modelo que vostedes representan? E non sería mellor un modelo de participación e de diálogo coa sociedade? Sería mellor incluso para vostedes, non? Pero a cuestión é que vostedes xa non enganan a ninguén, porque a presa coa que actuaron demostran que sabían perfectamente que esta decisión era indefendible e por iso fixeron vostedes un traslado exprés, avisando as familias a 6 da mañá de que se iban a cambiar de escola infantil, por iso fixeron unha demolición exprés e por iso fixeron unha infografía exprés, porque lles daba medo, dáballes auténtico pánico que a veciñanza tivese tempo para reaccionar, porque vostedes gobernan así, desde a soberbia, desde o capricho, desde o de facemos isto porque a nos dá a gana, porque gobernan, como lles dixen antes, pensando na fotografía que poden vostedes sacar ao día seguinte, non? Pero é curioso porque vostede fala dunha estrategia de infraestructura verde
que, como sabe, os membros da corporación tivemos acceso a ela, debatemos sobre ela, e eu reto a vostede, señora Fernández, dígame en que páxina aparece esta idea do goberno local. En que páxina din vostedes que van a demoler unha escola infantil para construir un parque? En que páxina da estrategia de infraestructura verde? Díganolo. Páxina. É fácil de decir número de páxina. Xa sei que non o vai a decir, porque aínda estamos esperando a que nos diga o que lle preguntamos na primeira intervención do BNG, porque non dixo nada de por que o proxecto corrixido vale 50.000 euros e despois vostedes aproban un plan de seguridade de saúde contratado sobre un proxecto de 75.000 euros. Non dixo nada diso. Non dixo nada porque vostede, o que lle importa, o que lles importa a vostedes é o relato, leo aí un discurso, seguramente agora que non temos opción a réplica, vostedes entrarán a debater porque son así de valentes coa democracia, pero cando teñen que falar non falan. E o mesmo o seu socio de goberno, que non di absolutamente nada. Xa estamos habituadas e habituados. Cando hai unha cuestión problemática, temos o Partido Popular e toda unha procesión de caladiños detrás que simplemente levantan a man, pero non din nin mu. Non din absolutamente nada. E eu entendo que non digan absolutamente nada porque están agora mesmo instalados a menos dun ano para as eleccións municipais nunha dinámica de canto peor, mellor, verdade, señor González Carrera? Porque vostedes, a CIP, podía dicir aquí en sede plenaria o mismo que lle está dicindo ás veciñas e veciños cada vez que lle preguntan, o mismo que vostedes din aquí neste Concello cando non están os membros do Partido Popular diante. Dígano vostedes, sexan valentes e díganllo a veciñanza. Pero vostedes prefiren seguir nesa dinámica. Non sei hasta cando van a seguir vostedes así, pero que sí sabemos é que afortunadamente hai un pobo que non está disposto a calar. E nós, desde o BNG, queremos darlles as grazas ao pobo que se organiza, ao pobo que se moviliza, porque elas e eles son o exemplo, sodes o orgullo e sodes o motor do cambio social que vai a sacar a dereita do goberno no ano 2027. Nada máis e moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández Tabuas. Miren, estamos aquí a falar moito dun edificio, pero eu creo que hai que dicirlle a verdade á veciñanza. O edificio da antiga gardería era un edificio completamente obsoleto. Un edificio do ano 1970 cunha configuración arquitectónica e funcional propia doutra época, con barreiras arquitectónicas, con instalacións desfasadas, cun enorme custo de adaptación, e por iso vostedes non fixeron esas obras, senón que fixeron un lavado de cara polo exterior. E gobernar tamén significa asumir a realidade, porque ás veces parece que a única opción posible é conservar todo e non. Ás veces o máis responsable é transformar, porque o importante non son as paredes, o importante son as persoas. E, sinceramente, nunha vila cun déficit histórico de zonas verdes e espazo público no centro urbano, o interese xeral non pasa por ocupar un ámbito estratégico cun edificio para un uso limitado. Pasa por abrir este espazo a toda a cidadanía. Pasa por crear un gran parque urbano para todos e para todas. Para unha nena, para unha persoa maior, para unha familia, para calquera veciño ou veciño de Ponteareas ou da súa contorna, porque un parque urbano tamén é un servizo público. E ademais é un servizo público que utiliza toda a cidadanía. E ademais, en canto a proposta de dedicar, como di a señora Fernández Soaje, de dedicar este ámbito a un centro interxeneracional, quero deixar algo moi claro. Este goberno ten unha aposta absolutamente decidida polos servizos públicos e pola súa mellora. E non o dicimos nós, non o dicimos nós, estamos demostrando con feitos. En apenas case 3 anos que aínda non se cumpliron, demos solución a unha demanda histórica construindo unha nova escola infantil municipal. Demanda que anos e anos estiveron vostedes na oposición demandando, pero chegaron ao goberno e non o fixeron, estiveron 8 anos. Demos solución a esta demanda histórica e renovamos a mellora de moitos dos edificios públicos. Construímos unha nova ludoteca municipal. Executamos actuacións de eficiencia enerxética que non estaban nos cartos para a residencia de maiores. Impulsamos a renovación integral do edificio de servizos sociais.
captamos e conseguimos financiación para facer e dotar a este municipio de dous novos centros de día, un en Guláns e outro en Xinzo. Adquirimos e cedimos os terreos para que construan neste concello o centro médico que necesitamos e que merece Ponteareas. Cousa que vostedes moito que ian a facer e non o fixeron. E cando ese novo centro de saúde sexa unha realidade, quedará libre o edificio actual e será precisamente aí onde este goberno impulsará o centro interxeracional que hoxe aquí se reclama, interxeracional. Sí, señora Fernández Soaje, vamoslle cumplir a súa demanda, porque nós non gobernamos a base de titulares improvisados, non. Gobernamos con planificación, con visión de futuro, e coa responsabilidade de saber cal é o lugar máis adecuado para cada equipamento. E ademais tamén impulsamos ese terceiro módulo en Asprodico para a unidade de atención temperá. Por lo tanto, sinceramente, poucas leccións podemos acertar en materia de servizos públicos, porque os feitos son evidentes. Eu non necesito preguntar cando se investiu durante anteriores anos de goberno. Canto investiu, señora Fernández, vostede cando foi alcaldesa nos servizos públicos? Coñezo perfectamente. Comparado con nosos 3 anos de goberno, nin ao 10%. Por lo tanto, para concluir, hoxe o que lle damos á veciñanza é explicar con claridade, o que lle debemos é explicar con claridade o futuro que imos construir nese espazo. Ese futuro pasa pois máis verde urbano, por máis espazo público e por moita máis calidade de vida. Moitas grazas, señora Fernández. Para turno de peche, ten a palabra a señora Fernández Soaje e despois non sei quen vai a ser o representante dos 3 para pechar o turno. Non, a plataforma xa vai a ter. Non, repartir non, é 1 minuto de peche. No, pero a plataforma aparte ten. A plataforma xa ten, Señora Fernández, quere falar? Sí, vale. Ben, pois, lóxicamente, os puntos de acordo que traíamos nos na moción do uso da escola infantil non poden ser votados porque, evidentemente, o edificio xa non está. Se o tema non fose tan importante, Silvia, isto sería cómico non o seguinte, pero é tan importante que a nós só nos queda agradecer a veciñanza que en pouquísimo tempo foi capaz de xuntarse e de reclamar o que é xusto e o que é deles, porque o edificio da escola infantil non é teu, nin da alcaldesa, nin meu, é deles. De todos. Muchas gracias, señora Fernández Soaje. Ten a palabra o señor Bouzó. Sí, sí. Nada, incluso ni medio minuto. De verdade, Silvia, o papel o aguanta todo. A mí me gustaría creer, xa sabes que son inocente, nacín así, sigo creendo no ser humano, e pode ser que son de esquerdas e que creo que, o dixe moitas veces, xamais faría con vos o que vos estades dispostas a facer con nós, porque queremos nun mundo mellor, pero si esta noite lle sacas 5 minutos a reflexionar, a pensar e a darlle unha volta de si isto verdadeiramente foi unha boa decisión, sería tremendamente xusto coa cidadanía ese ejercicio. Desgraciadamente, converteste esa política en algo tremendamente perigoso, donde non hai capacidade para facer ese tipo de ejercicios,
e todo blanco o negro, pero aquí hai un pobo que está mostrando claramente a súa opinión, e eu insisto, desde Ponteareas en Común, insistimos, o edificio é irrecuperable, pero aquí vamos a facer xustiza, porque as irregularidades son tan grandes que isto terá que ser incluso a vosa xustiza a que dé a resposta. Moitos medios tedes que comprar, moitas empresas tedes que comprar para poder parar a verdade. E acabamos xa, grazas unha vez máis á plataforma, porque é posible, porque claro que se pode, porque loitar é a única posibilidade. E o único que non nos podemos permitir a xentes de esquerdas é vernos en individual, vernos solas e solos, organizarnos para construir vidas moito máis bonitas, moito máis felices e moito mellores. Moitas grazas. Señor Bouzao. Sí, moi brevemente tamén, bueno, aquí nós, os que estamos habituados a sufrir a este goberno pleno tras pleno, xa sabemos como actúan. Hoxe vostedes quedan en evidencia diante da veciñanza. Esta é a súa verdadeira cara. Nos o que lle pedimos, non lle pedimos por nós, non lle pedimos por esta formación política, nin polas persoas que a estamos representando. Estamos pedindo pola veciñanza de Ponteareas, non pola de hoxe, non por nós, non só polas nosas fillas, sino tamén polos fillos das nosas fillas, polo futuro que ven para Ponteareas. Deixen xa a propaganda, a imposición e a política de feitos consumados que só nos está levando a unha Ponteareas peor, porque si é certo que perder un edificio público é grave, que a veciñanza perda a confianza nas institucións por culpa dun goberno que actúa ás agachadas como vostedes é aínda moito máis grave para a democracia e para o conxunto da sociedade. Nós insistimos en que hai unha alternativa, en que Ponteareas merece un goberno que coide do público, que respecte os recursos de todas e de todos e que pense nas persoas antes que nos intereses políticos ou antes que nas arroutadas autoritarias dun goberno sen rumbo. Reflexionen, paren xa esa dinámica e escoiten a veciñanza a que nos lle damos unha vez máis as grazas polo exemplo de dignidade, polo exemplo de compromiso co público, polo exemplo de compromiso co que é de todas e de todos. Grazas. Bueno, ya para finalizar, me gustaría contestarle a la señora Fernández Taboas que dato mata relato siempre. Y los datos están claros que están de nuestro lado y que ni su pulmón verde ni sus estrategias son lo que usted demuestra con sus hechos. Todos estamos de acuerdo en que tenemos que tener un pueblo mejor, más sostenible y todo eso, pero no parecen ustedes los más adecuados para llevarlo a cabo. Lo que tenemos ahora es que el edificio se ha caído, tenemos más necesidades y tenemos menos edificios públicos con las que cubrirlas. Y eso es una realidad de todos. A mí me gustaría hablarle un poco hacia todos. Yo soy poco dudoso de estar politizado. Estuve aquí cuando gobernaba la izquierda dándole caña y hoy estoy aquí contra ustedes. Y le digo que tienen que aprender a escucharse a todos. Es decir, ustedes nos están pidiendo que estemos callados y la alcaldesa se está riendo cuando interviene la gente de la izquierda, algunos de los miembros del Partido Popular igual. Es importante que aprendamos a tener respeto por los demás y por las opiniones diferentes a la nuestra. Ustedes han quedado hoy completamente retratados por su actuación y por lo que están haciendo. No sé si lo pagarán en un tribunal, porque los tribunales ya sabemos que, por ejemplo, no saben quién es M. Rajoy y a veces es complicado. No, no estoy politizado, pero sí que a lo mejor sí que el pueblo puede tener algo que decir. Y le repito, señor Carrera, le repito, el silencio es el mejor cómplice de la injusticia. Hágaselo ver, porque si quiere ser alcalde, esta no es la forma. Muchas gracias.
Moitas grazas a todos e grazas á plataforma e a todos os grupos. Pola miña parte, pois, respostar ás acusacións directas contra a miña persoa. En primeiro lugar, pois, mentir, non mentín en ningún momento, en absoluto, para nada. Con respecto a que se les negou a documentación, sinceramente, si o dice, pois vostede se está mentindo a si mesmo. E para respostar a palabra rexeneración é rexerar un espazo. Ese espazo hai 42 anos, cando pois unha plataforma que eran 500 persoas se encadearon a uns árboles que non eran 20 e que non se tiñan que recuperar en 2000 anos, senón que eran 2, era para facer pois o que estaba feito. Agora, pois, dende que se presentou a estrategia de infraestructura verde, aínda que vostedes pois oculten, teñen aquí o folleto que ten as liñas estratégicas, cos obxectivos estratégicos, e claramente o que se fai é conectar non un espazo, porque as cousas cando se quitan de contexto e se fala exclusivamente dunha antigua gardería que quedou totalmente obsoleta, que incumplía durante os últimos anos do goberno do bipartito, que tiveron 3 aulas pechadas porque precisamente incumplían e a Xunta non lle permitía ter aberta esas aulas sen non facer pois as obras de reforma. Decidiuse por aquel goberno que o que iban a facer era a envolvente térmica de eficiencia enerxética con 100.000 euros, en lugar de investir, como tiñan, porque tamén está aquí na documentación, un proxecto de máis de 350.000 euros para arranxar esas 3 aulas. Estamos a falar de exclusivamente 3 aulas, de todas as aulas que existían. Só o arranxo desas 3 aulas supoñía 350.000 euros. Cando fala de o cumplimento dos fondos europeos, é cando se termina a execución e non, como di vostede, de cando se paga. Non, o reglamento tamén o teño eu, non vamos a discutir. O reglamento do artigo 71 di que é a certificación. Ademais diso, cando falan de demoler por parte do Partido Socialista, que esta mañán tivemos unha reunión, todos os grupos políticos, porque sabemos chegar a acordos cando pois é de interese, como é a plataforma da Nacional 120, asustábanse, non se asustaban porque unha rotonda tirase con unha vivenda privada de unha persoa. Iso non lles asusta, pero un edificio que leva dende o ano 70 prestando bastante función pública e servicio público para todos os veciños e veciñas que o disfrutamos e que poidemos levar ali os nenos e as nenas, iso sí que lle preocupa, pero, sin embargo, a facer unha rotonda para tirar unha vivenda non se asustaba en absoluto, pero agora pois claramente tira o grito no ceo. Sí, é así. E despois, cando fala exclusivamente de dar leccións con o que estamos a ver estes días, eu, non son do Partido Socialista, non son do Partido Socialista, e alá vostede, pero si o que está dicindo a esta alcaldesa, pois tamén se lle pode dicir aos seus representantes e os máximos dirixentes, pois seguro que mellor toman mellor nota que a min, non? Sí. E sinceramente, nós
está construída unha escuela infantil no Parque Ferroucha. Aí, aínda que se diga que son a demolición dun edificio que é de 400 metros, saben de sobra que non son 400 metros, senón que todo o Parque da Feira Bella, máis eses 400 metros, máis a parte de atrás da nova plaza de abastos, e todo eso vai a ser o corredor verde, é querer sacar de contexto pois unha realidade. De todas as maneiras, eu, por suposto, respeto absolutamente todo as manifestacións, as declaracións, e que non se este a favor de decisións que adoptan por parte deste goberno, eso por suposto. O noso socio de goberno, efectivamente, Mingos, que é de Independentes de Pontareas, efectivamente non está de acordo, eu non teño nada que ocultar, hai discrepancias no goberno, e como é a democracia. E, lóxicamente, bueno, pois eu sí que creo na democracia. Creo que cada 4 anos o pobo pois pode elixir libremente, ninguén lles... Bueno, depende en que países estemos, non? Depende en que países estemos, claro. Si vamos a Venezuela, que estaba moi acostumado... Que estaba moi acostumado, pois esa persoa que está cuestionada... E temos esa escuela infantil, un servicio público, o que chama atención é que durante... Nos aínda non chegamos aos 3 anos de goberno, pero xa temos unha ludoteca, unha escuela infantil, unha... Sí. Efectivamente, sí, efectivamente. Vostedes puideron facer todo. Non, es que con vostedes non estou a falar. Non, quero dicir, o partido... Falei do bipartito. Non, pero non si está para facer outra cousa, dixo, que simplemente é unha ferramenta para o povo. Por iso, eu tomo nota, é fácil. A cuestión é que nós tamén pensamos, pois, máis alá, non de repente, que se me ocurre? E de repente di, no, un centro interxeneracional. Bueno, no, un centro interxeneracional no. Un local para alfombristas. No, un local para alfombristas no. Un local para os distintos colectivos, porque como non quere quedar mal, verdad? Non quere quedar mal. Bueno, pois gobernar é tomar decisións. Sí, pero claro, como vostede quere decir, bueno, un local interxeneracional, pois para quedar ben. Un local para los alfombristas, por si os alfombristas se enfadan conmigo. Un local dos colectivos, porque tal. E despois que cando dice que por parte da plataforma, cando di que por detrás estou falando con a Asociación de Alfombristas, non foi por diante, non foi por detrás. Tivemos aquí unha reunión, os alfombristas, e de feito recordáronme que na época de Pepe Represas, que falleceu, por desgracia, na época de Pepe Represas falaran con el, porque con nós non falaran, de que querían un local, e que ese local sería o Comercial TEA, sí? Na época de Pepe Represas, e non na época esta. Entón, a cuestión é, gánase en espacio público, o centro interxeneracional pódese ter perfectamente, que é un servicio público, un centro para colectivos tamén pódese ter, non ten por que ser aí, e eso é totalmente distinto. Se queren saber cando, pois é unha pregunta distinta. A cuestión é por que é exclusivamente ese sitio. Non, hai bastantes
hai bastantes máis sitios. E gáñase e vaise gañar pois precisamente nun espazo onde se pode disfrutar todos os días do ano, todas as persoas maiores, nenos, nenas, asociacións. E despois, xa por último, decir que vostedes tamén podían demostrar que poden facer cousas pois igual que nós, que non o fixeron, e nos levamos, e o saben perfectamente, pois descentralizamos tamén servizos, porque como atendemos e queremos atender as persoas maiores, imos a facer o centro de día en Xinzo e en Guláns. E iso é o que este goberno está a facer, para dar servizo pois ás persoas que así o necesitan. Sí, vai a ser, con que estás en contra? Con Inditex, con Amancio Ortega, con quen? Bueno, pois entón seguro que vai vir Amancio Ortega aquí a poñer... No. Habían tres aulas pechadas que non se podían utilizar. Por educación estou escoitando. E de todas as maneiras tiña pois o minuto para terminar de decir o que quixera. Sinceramente, gostaríame... Nunca desexaría que algún colega de vostede, arquitecto ou arquitecta, falase como está a falar vostede agora mesmo de unha arquitecta que é unha profesional colexiada e que ten tanto dereito como vostede. E ten tanto dereito como vostede. Perfecto, moitas grazas. Por parte do Partido Socialista non vai a levar a votación, non? Non vai a levar a votación. A súa moción non vai a votación, dixo. A súa moción non quere levar a votación, non? Vale. E por parte dos tres partidos, a moción conxunta lévase a votación ou non? Sí. Que teña vostede que recurrir a Venezuela. Pasamos a votacións. No. Sí? Sí, bueno, moi ben. Tamén recurrín á rotonda da Nacional 120 que eliminaba unha casa. Sí. E pasamos a votación. Pasamos a votación do... Porque esa glorieta que se iba a llevar unha vivenda por delante, esa vivenda iba a ser indemnizada e iba a beneficiar esa glorieta a toda esa xente que vive en Pontareas, que ten que circular por el Natural 120, señora alcaldesa. Moi ben. Vostedes aplauden sin saber o que é. Increíble. Aplauden sin saber o que está a dicir. Pero bueno, da igual, pasamos a votación.
Votos a favor da moción en conxunto de Pontareas en Común, Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego. Abstencións. Votos en contra. Vamos a facer 10 minutos de receso. Vamos a facer 10 minutos de receso. 10 minutos de receso.
Reanudamos a sesión co seguinte punto de orde do día, que é o punto número 7, moción presentada polo BNG con respecto á relativa necesidade de reforzar o cadro persoal da Unidade de Saúde Mental de Pontareas. Sí, alcaldesa, desculpe, quería, este é un punto noso, pero quería formularlle unha cuestión de orde, si é posible, xa sei como é o regulamento e xa sei como é a orde do día do pleno, pero desde Benega queríamos pedirlle si fose posible, porque está presente un importante grupo de persoas vendedoras ambulantes de Pontareas, si sería posible adiantar a este momento ese punto no que os vendedores ambulantes solicitan que non se adiante o mercado de Corpus, si podríamos tratar ese punto agora para que elas que mañá teñen que madrugar porque teñen que facer o seu traballo, si o podemos tratar agora para que se poidan ir o antes posible para casa e si elas podrían tamén dirixirse a esta corporación para expresar a súa inquedanza brevemente. Poden intervir elas ou? Quen? Pode intervir unha representante ou? Despois van a intervir vos? No. Pois entón interveñan elas Vale. directamente. Hola, buenas tardes a todos. Antes de nada, no venimos a generar conflictos, sino a intentar solucionar un problema con el cambio de fecha de la feria que se hace en Corpus, que para nosotros es muy importante porque mueve mucha gente de alrededor y se sacó un decreto moviendo la fecha del día 6, pasándola para el día 5. Vamos a ver, el día 9 recibimos nuestros compañeros y yo una notificación avisándonos del decreto que se sacó para cambiar la fecha de la feria. Nosotros ese mismo día pusimos una queja por registro donde comunicamos que no estamos de acuerdo con ese cambio porque nos supone un perjuicio para nuestra economía. El día 13 sacamos una nota de prensa informando de lo sucedido y de que no estamos de acuerdo. Y el día 19 solicitamos una reunión al concejal y a la alcaldesa para intentar tratar el tema y llegar a algo. Bueno, no tuvimos ningún tipo de respuesta. Vamos a ver, ellos nos dieron el día 5 como una opción para hacer el mercado. Pero para nosotros eso no es una opción porque, os voy a explicar el porqué. Vamos a ver, solo se cambia la feria de día cuando cuadra en festivo, que no lo es. Además de que aunque informes a la gente del cambio de fecha, la gente no se va a enterar porque mucha gente viene de los alrededores y eso, aunque lo digas en prensa o lo digas en redes sociales, pues mucha gente no se va a enterar. Además de que es una feria importante, mueve mucha gente y nosotros ya, por desgracia, nuestro colectivo sufre las inclemencias del tiempo cuando estamos pues el invierno, temporales, y ahora que podemos intentar aprovechar y recuperar algo para sobrevivir en el invierno, porque realmente es sobrevivir, lo que ganamos del verano se va literalmente para el invierno, es que eso es así. Tanto es que yo tenía, voy a hablar yo ya por mí, yo tenía 2 furgones, tenía 3 empleadas y tuve que parar el año pasado un furgón porque era imposible sostener 3 empleados y mover 2 furgones, tenía 11 mercados, o sea, hacíamos ferias dobles y era totalmente insostenible y tuve que pararlo. Al final tuve que mandar a mi marido que hiciera una excedencia en Citroën y venir a trabajar conmigo, lo tengo de colaborador. Geli, que me conoce de siempre, sabe que estoy al día, que pago mis autónomos, pago el autónomo de mi marido, pago riesgos laborables porque tengo una chica que me viene solo los domingos para ayudarme en el mercado de Padrón y lo que vengo diciendo es que todo es poco para nosotros. ¿Por qué? Porque a base de juntar lo poquito que ganamos en verano, sobrevivimos en el invierno. Vale, entonces lo que proponemos es, si puede ser,
que se eche abajo ese decreto, porque para nosotros es muy importante y además nosotros nos comprometemos en recoger a las 2 de la tarde, tener todo limpio y el puesto totalmente recogido. Incluso compañeros nuestros dijeron de repartir bolsas de basura para que no quede absolutamente nada, o sea, que no tengan ningún problema. El recoger a las 2 de la tarde para nosotros supone un problema, o sea, no vayáis a pensar que, ala, no. El recoger a las 2 de la tarde supone que nosotros a las 11:30 de la mañana es cuando empezamos a vender. Y si tenemos que estar listos a las 2 de la tarde arrancando para marchar, supone tener que recoger a las 12:30 de la mañana, es decir, tenemos 1 hora de venta. 1 hora y media como mucho, pero aceptamos esa 1 hora y media de venta y no hacerlo el día 5, porque el día 5 para nosotros no es una opción. Entonces, os agradecería que os lo pensarais y que nos apoyarais, porque al final somos un colectivo, pues nada, que necesitamos la ayuda vuestra. Y nada más. Para a resposta ten a palabra o señor González Carrero. Sí, boas tardes. En contestación ao que acaba de expresar, o que acaba de decir, en este caso, esta vendedora ambulante, para aclaración, aparentemente hai un erro. O 9 de 5 presentou un escrito, entendo que é esta persoa. O 9 de 5 presentou tamén un escrito outra persoa e despois presentou outro ambulante o día 12 do 5. Vostede dice que hai un terceiro escrito, aparentemente, presentado o día 19 de maio. Honestamente, non teño acceso a él. Non é necesario, eu creo na palabra das persoas. Eu creo nas palabras das persoas. Pero que si é certo que nestes escritos que vostedes presentaron, o que pedían é que non se cambiase a feira do día, os que nós temos. En ningún caso piden unha reunión co concelleiro e coa alcaldesa en estes casos, que será a do día 19, que eu creo que vostede está dicindo perfectamente. Nós temos claro que cando se fai e se plantesa calquer cambio, faise sempre pensando e intentando que sea un cambio para millor, e cando decimos millor, facendo que cree o menos daño posible. E cando decimos o cree o menos daño posible é porque cando se fai os cambios, pois podese crear outra situación, en este caso estamos falando dos ambulantes. Ora, nós temos claro que a venta ambulante, as feiras, que hoxe en día son días de mercado máis que feiras, son un atractivo e son, aparte de todo iso, o que vostede acaba de explicar aquí, que son unha fonte de ingresos para as persoas, para os homes, para as mulleres, para os cativos, para todas as familias. E somos coñecedores, e así o temos transmitido en reunións que hemos tido con diferentes ambulantes durante estes anos, que nos viñeron a plantexar diferentes problemáticas, que nos viñeron a plantexar problemáticas da propio mercado que fomos solucionando e fomos tomando, desde logo, decisións que foron en beneficio de todos, entre eles os vendedores ambulantes que aparecen esporádicamente, se colocan en calquer lugar, etcétera, etcétera, pero que si nós temos claro que si temos máis de 150 tarjetas de venta ambulante, todo o que se faga en beneficio deses que si cumplen a normativa que é tan importante, desde logo, que están dentro da legislación. Ahora ben, tamén é certo que o que se acaba de dicir aquí, que o Concello non pode cambiar a ordenanza, non pode cambiar a feira, que ao final acaba de dicir que a ver se hai maneira de como poder chegar a un punto de encontro. Teño que decir que claramente a ordenanza no seu artigo 5, periodicidade, dice establecese como venda ambulante periódica realizar nos mercados que se leven a cabo os días 14 de cada mes e os sábados cada ano, nos lugares expresamente autorizados. Si por festividade ou outro motivo non puderan ter lugar as mencionadas, trasladanse con carácter xeral ao día anterior. Entonces, é certo que nos últimos anos
se veñen detectando que hai un problema de horarios para coordinar, para combinar a festa tan importante que ten Ponteareas como é o Corpus, con, en este caso, coa venta ambulante do propio día. Entonces, tamén é certo que o sector, en este caso, a Asociación de Alfombristas, leva anos demandando que o goberno anterior estuvo a punto de facelo, pero non o fixo, de o cambio da feira. E tamén é certo que hai que decir de que non é algo raro a nivel xeral. Outros concellos tamén están cambiando as feiras dependendo do día. Agradecería que me deixen expresar, que me deixen darlle unha explicación e que lle deixe os datos que lle teño que dar e vostedes teñen unha representante que é a que debe falar despois cando remate a miña intervención. Correcto? O que estamos dicindo, que lle quero decir, é que agora sí o están facendo, dicen vostedes, pero non fomos nós os primeiros, tamén recoñecerán ese aspecto o cambio da feira, porque quero recordarlle, e quero non por vos, sino porque sen como van a ser as intervencións e como eu conto, cando algúns queren pensar que se van a notar un tanto, e ao final o que estamos falando é de que hai, en este caso, os feriantes entenden que este é un prejuicio para eles. O Concello de Redondela este ano cambia a feira 3 días do ano que non teñen nada que ver cos festivos locales e que, en este caso, hasta os festivos locales son o 13 de abril, 4 de xuño, e hai o cambio o 6 de maio ao 13 de maio, só fixo 6 de xuño ao 13 de xuño, 21 de agosto, 28 de agosto. Con todo isto que quero decir, que non é unha excepcionalidade que Ponteareas vai facer algo que non se fai en ningún lado. É o único que quero decir con todo iso. Porque cando falamos de que non é cuestión de horarios, porque outro día tamén un compañeiro portavoz de un grupo da oposición decía na xunta de portavoces que se podía adiantar o mercado ás 12 da mañán, suspender ás 12 da mañán. Hai unha ordenanza. Hai unha ordenanza. Esa ordenanza ti non podes ir en contra dela. Iso é unha realidade. E a ordenanza dice claramente cal é o horario de salida, cal é o horario que teñen ustedes que chegar, que teñen que colocar os puestos, e despois cal é a retirada. Pero a cuestión non é esa, a cuestión é que na zona onde estamos, en esa zona non se pode realizar o mercado, en este caso, por cuestión de planificación e por cuestión de coordinación para a festa importante para nós que é o Corpus. Que pensamos? Cambiarlo ao día anterior e que era un día tal como marca a propia ordenanza. Ese é o motivo, argumentase, e fixose en tempo e forma un mes antes para que tuverades coñecemento e para que avisarades aos vosos clientes para que podan vir desde logo e que sepan perfectamente cando é o mercado, e iso é o que nós entendemos é que foi a decisión e foi un acordo tamén unánime, en este caso, solicitado pola Asociación de Alfombristas que queren empezar a traballar, que estean os vallaos cerrados, que locaos antes e que eles podan empezar a traballar antes. Pero non queremos culpar en este caso, nin queremos cargar a Asociación de Alfombristas. É unha decisión do goberno, é unha decisión do Concello e que desde logo non busca crear ningún tipo de problema en ese aspecto. Vostedes nos dicen que crean un problema, tamén se plantexou alternativa a realizar en outros lugares, sabemos que non sodes partícipes de ir a outros lugares dentro do propio Concello, porque a xente está coñecivos pola situación onde estades colocados, iso é unha realidade, é dicir, que estamos falando con datos, porque tamén se podía plantexar, pois vamos a facelo no aparcamento onde está o cartel da Garda Civil na rúa tal, sei que para vos sería un agravio e que sería un problema, porque o cliente vai ao lugar onde está o posto. Iso foi o que vos me enseñastes e me inculcastes desde cando teño responsabilidades en este caso. O cal, o cambio é inviable e non hai outra acción en este caso, a anulación do decreto, podes ter por seguro que o pensamos, que valoramos diferentes posibilidades, pero non hai outra acción en este caso, porque a venta ambulante realízase na Plaza Bugallal, na Plaza Maior, e realízase despois en diferentes rúas. E co cal esas rúas eses días estarán afectadas pola organización do evento do Corpus Christi. Gracias, señora González Carrera. Señora... Sí, sí. Vale, me gustaría explicar una cosa. Vamos a ver, en Redondela no puedes comparar Redondela con Ponteareas
por una cosa. Redondela suspendió 3 mercados, es cierto. Pero nosotros en el momento que protestamos, a la mañana siguiente, a las 11 de la mañana, ya me estaba llamando el concejal para llegar a un acuerdo. Y nosotros lo que pedimos fue que si la feria de Redondela, que se anuló, caía miércoles, que se respetara el mismo miércoles a la semana siguiente. Es decir, si cae un sábado, el mismo sábado. Ustedes están cambiando un día de fin de semana y un día de fiesta por un día de semana, que es un viernes, cuando no hay colegios y hay de todo. Bien, es cierto que no queremos cambiar la ubicación, porque eso es como si tú tienes un comercio local y al día siguiente te cierran la puerta y te dicen no, mañana no, usted no puede abrir porque tenemos una fiesta delante de su puerta y usted no puede abrir. O si no, va a abrir mejor en el portal de al lado y a ver si la clientela la encuentra en el portal de al lado. Por eso no estamos de acuerdo en cambiar de ubicación. Nuestra ubicación es nuestro sitio, tenemos una licencia, como usted dice, que aún no la tenemos. Estamos a mediados de año y no tenemos la licencia, no tenemos el carné, que es obligatorio tener una licencia a la vista. Eso usted bien lo sabe que es así. Y estamos casi en junio y no tenemos la licencia de venta ambulante, cosa que en otros concellos sí que la tenemos. Por ejemplo, Redondela, como usted comentó, ya tenemos la licencia de venta ambulante. Entonces, no podemos seguir la ley al dedillo cuando a nosotros nos interesa y después darnos la patadita cuando no nos interesa, ¿vale? Porque nosotros ponemos con lluvia, con temporal, cuando a vosotros os viene bien y cuando no os viene bien. Ponemos siempre. Pero claro, ahora como queréis adelantar las alfombras, y a mí me parece muy bien que no estamos en contra para nada de que hagáis el corpus, faltaría más, de que dejéis paso a las alfombristas para que puedan marcar, efectivamente, no estamos pidiendo recoger a las 12 de la mañana, usted sabe, claro que por ordenanza no tenemos derecho a protestar, pero bueno, tenemos el derecho de venir aquí, que se nos oiga, de hacer una manifestación, también si se nos crea oportuno, porque, como sabéis, las ordenanzas están hechas a vuestro dedo. Es decir, las ordenanzas las hacéis vosotros al dedillo, como os venga bien, para que nosotros no tengamos nada que decir. Vale, somos la parte de abajo de la cadena y es lo que nos tocó. Muy bien, pero creo que no hay que mirar solo por el comercio físico, local, que nosotros también somos comercio local, que pagamos nuestras tasas, que no son pocas, y movemos mucha clientela que viene específicamente para nosotros, para la feria. Que a mayores hay la fiesta de Corpus, efectivamente, vienen también por el Corpus, pero ¿cuánta gente se mueve un sábado solo y específicamente por la feria? También, es verdad. Es decir, y nosotros mismos, y lo que no os dais cuenta es que nosotros mismos gastamos en los comercios de Puente Areas, porque nosotros vamos a la farmacia, nosotros vamos a las cafeterías, nosotros consumimos en Puente Areas, nosotros mismos, y somos muchos, no somos pocos. Entonces, no sé, nada más, gracias. Partimos, aunque ahora pensedes todo o contrario, de que somos coñecedores perfectamente do traballo que facedes e a labor que facedes. Ahora, decir que as ordenancias que facemos ao gusto noso, pois é incorrecto. As ordenancias básanse na legalidade e no ordenamento jurídico. Non é que chegue aquí ni un, ni o teu de enfrente, ni o outro lado. Iso é a realidade. E o que sí é certo que estou totalmente convencido de que vostedes se levantan pola mañán, chova, vai a facer sol, vai a tal, e teñen que ir a buscar un sostento, por chamarlle dignamente, para levar para a súa casa. Pero iso non implica que podamos decir que nos aportamos. Claro que aportades, e aportades moito. E claro que vides a Pontareas e consumides a Pontareas. Iso pasou no 2006, cando un alcalde daquele entón suspendeu moitos feriates que viñeran a este concello. E que pasou? Que se resentiu Pontareas. Iso é unha realidade. Pero tamén é unha realidade que o concello ten que regular e que ten que tomar decisións. E en este caso, aunque sea unha decisión que sabemos que unha parte, en este caso, dos vendedores ambulantes non están de acordo, temos que tomala. Pero tamén decir aquí que non teñen vostedes a tarjeta, vale, me parece moi ben. Foi a policía a levantala a vostede? No, foi outro, no. Pero tamén... Pero mira, perdóname,
Estou intervindo eu, como eu e tal. Non estou preguntando, estou intervindo. Pero que si é certo que tamén debes de dicir aquí, conforme no ano 2023, cando tomou posesión este goberno, non había nin rigor nin control. E levábase a cobrar as tasas desde o ano 2019. Desde o ano 2019. E é certo que falamos con vostedes para ir pasando os recibos cada 6 meses, cada 9 meses, para intentar pornos a día, e ahora estamos, vaise pasar o recibo dentro dunhas semanas de 2024, porque non había gestión. Non, permíteme. Si hai rigor, Recordo ás si hai persoas, control. só un momentiño, recordo ás persoas do público que non poden facer ningún tipo de manifestación, nin de agrado, nin de desagrado, por respeto ás persoas que están a falar. En primeiro lugar, pola persoa que está aquí, e segundo, por o señor González Carrera. Señora Fernández, que quere? Vostede é unha provocadora total. Pero quen va a falar de xustiza dende o momento que vostede foi unha das que non facilitou a venda ambulante. Nunca facilitou a venda ambulante. Continuando co que vostede acaba de dicir, decide que sí hai rigor e control. E que sí, no ano 2023 había 5 anos sin cobrar. Porque é bo que tamén o sepan os compañeros da corporación que non formaron parte do goberno. Pero tamén é certo. Eso non é certo, e eu voy a pedir que me respete cando estou intervindo, por favor. Non é certo. O que sí sería un agravio que outros non se pararían a pensar que no momento que entraran a gobernar pasarían os 5 anos seguidos. Iso sí sería un agravio e, desde logo, unha mala gestión. E nós estamos facendo, pondo censo a día, andando encima das persoas que están colocando as certas rúas que aparecen esporádicamente, levantándos, abrindolle expediente de comercio con sancións de 1.200 euros, etcétera. Co cal, si hai un cambio. Que pasa? Que estamos falando de que por un motivo da festa máis importante deste Concello, vostedes ocupan un sitio público, regulado, e que neste caso o Concello cambia a feira para o día anterior. Nada máis, Presidencia. Pero de todas as maneiras aquí non poden falar. Poden falar onde queiran. Aquí non. Está aí a persoa representante. Yo no le permito hablar, ¿no? A usted no le voy a dejar hablar. A usted, si usted quiere hablar, cuando esté todo el mundo tranquilo, pues puede hablar perfectamente. Como estamos en un momento de crispación, de provocación,
vamos a dar 10 minutos de receso y después, si quiere hablar, hable tranquilamente, sin ningún problema. Pero después no va a hablar ninguno más. Usted no se puede sentar. Y hacemos un receso de 10 minutos. Quien quiera estar tranquilo, señora Fernández incluida, señora Fernández.
Bueno, en primer lugar, dejar hablar, aunque era una cosa que no estaba prevista, pues muy amables, gracias. Y quiero decirles de parte de un compañero que me ha dicho que pregunte que cuándo van para la obra esta de la Constitución, que ya está en acabado. Pero bueno, eso queda ahí en el aire. Vale. Este día de esta fiesta que se hace todos los años y que somos conscientes que es muy bonita, que se esfuerzan mucho y que es una fiesta, pues la verdad que es muy agradable y de mucho trabajo, nosotros siempre hemos colaborado porque nos han dicho, tenéis que recoger a tal hora. Nos hemos esforzado, no hemos puesto obstaculación para nada, hemos cumplido y ahora que nos cambien el día, pues nos hacen la puñeta en el buen sentido de la palabra, porque nosotros el viernes tenemos otro mercado, o sea que el sábado nos vamos a quedar en casa. Entonces, ¿cómo digo yo? Que si se pudiera dejar como estaba establecido todos los años que nos decían que a una hora estuviéramos fuera y nosotros cumplíamos, pues se lo agradeceríamos muchísimo. Por otra parte, si se me permite, quiero decir algo también que está pasando, que a veces venimos a trabajar y nos encontramos que hay una fiesta, que hay unos parcos y que hay unas cosas y no podemos poner en nuestro sitio. Nos arreglamos como sea porque hay que colaborar con todo el mundo y ponemos por donde podemos, pero tampoco nos avisan. O sea, que lo suyo sería pues avisarnos y decirnos podéis poner para aquí, podéis por otro lado, ¿no? Entonces, esto es lo que quería decir y bueno, que sean considerados porque nosotros decimos que salimos a una hora y nosotros cumplimos, siempre, lo dicho. Gracias. Despois da explicación deste señor feiriante, ambulante de Pontareas, eu teño a ben decirlle que el xa hemos falado en algunha ocasión e xa hemos falado en algunha ocasión cousas que tamén xa que decimos aquí hai que dicilas entonces ahora, que decimos encerrado, hai que dicilo aquí. A cuestión non é, en este ano, non é cuestión de recoller antes ou recoller máis tarde. É cuestión de que en eses lugares non pode haber montada a feira. Pero tamén é certo, e os veciños o saben, que vostedes saben que dos 150 máis ambulantes, a maioría cumplen, pero outros non cumplen. Vostedes son... Señora Fernández, vostede debería ser un poquinho educada, rigurosa e como portavoz do Partido Socialista debería tomarse algo, porque é necesario, ademais, porque está moi alterada, preocúpame a súa salud, é iso que me preocupa. Co cal, o que lle quero decir ao señor este que acaba de intervir e aos que están aquí, que eles son coñecedores perfectamente de que hai situacións que non se cumplen. Pero non se cumplen por dúas razóns. A primeira é que non podemos obligar a levantar a venta ambulante antes das 2 da tarde, porque o dice a ordenanza. E teñen hasta as 3:30 para recoller. E cando se está limpiando, cando se está facendo, está pasando que moitas veces eles mesmos dicen non me puedes levantar. E é a realidad. E un agente de la autoridade, que parece ser que a señora Fernández entende, pero pasaba por aí, non pode obligarlle porque está en base a unha autorización ou a licencia. Porque nós cumplimos a legalidade, que outros non cumplían, e que outros firmaban multas cando sabían que non podían. Ese era cando estaba vostede. Esa é a situación que había. Co cal que lle quero decir con todo isto, señor, que me preocupa, o que lle quero decir. Non é cuestión de levantar antes. Eu sei que a maioría se quedan de levantar ás 12:30, 1 da tarde, que levantan. Pero tamén seamos que ser realistas, e o dixo a intervinte, de que a venta empeza ás 11, ás 11:30, ás 11:30, pero o que está claro é que non vale
por descoñecemento decir a alguén que levanten as 12, non porque ahora que empezan a vender en condicións. Pero que non estou falando de vostede, por favor, espere que estou falando eu. Non estou falando de vostede, estou falando de un portavoz do Partido Bloque Nacionalista Galego que dixo outro día na Xunta de Portavoces, para decir que desconocemento teñen, que non saben o que é ambiente ambulante. Estaba quen tiña que estar. Co cal, entendes, co cal, Ucha, por favor, señor Ucha, sabe que non estou falando con vostede e non intente falar, pero nós falamos as cousas, a mellor vostedes entre ustedes non. Co cal, que quero dicir con todo eso? Non é cuestión de levantar antes, é cuestión de facer así. Co cal, vostedes aquí mesmo, cando dicen que nós facemos as normas a nosa maneira, esta ordenanza de 2014, nós non estábamos no goberno, co cal, que quero dicir? O Concello podrá modificar o emprazamento do mercado por caso de forza maior de interés xeral ou municipal mediante resolución a ser unha cuestión provisional. Que lle quero dicir con todo isto? Que nós sabemos que vostedes non queren que o cambiemos de lugar, porque sabemos que o cambio de lugar lle perjudica por un día. Que lle digamos, vamos a decir a venta ambulante que os vamos a colocar, como dicen antes, no aparcamento Salmero de Rivera. Sabemos que lle vai a perjudicar, porque non van a vender. Porque a xente non vai ir ali, ou a xente vai ali e a mellor parece no primer posto que encontra cando vai a buscar a peza que vai a buscar ou que vai a buscar. Que queremos que dicir con eso? Co cal, que quero dicir con todo eso? Que a única maneira que nos queda é cambiar o día. E cando vostede dice e que en Redondela dixéronos que non podía cambiáronos para outro día. Aquí non temos outra maneira de facer, é o día anterior, é que non a temos, se a tuveramos facíamolo. Queren vostedes facer, tal como dice a propia ordenanza, facer unha feira ao ano onde poden ir hasta máis tarde, onde poden facer unha feira extraordinaria. Solicítena. Non estamos aquí para colaborar. Non estamos aquí para decir que sí. Ora, o que non poden dicir é que cambiamos a feira e que estamos, desde logo, facendo algo que vostedes entenden que ten solución. Non, non ten solución. Ten que estar o sábado pola mañán, xa o venres, van estar os recorridos por onde pasan, se realizan as alfombras, van a empezar a estar cerrados. Ese é o problema, non é outro, non é ninguna cuestión. Co cal, o goberno municipal, o que vai facer é, tal como se avisou en tempo en forma o día 9 de maio, un mes antes, para que lle poderan avisar as súas persoas, de facer desa maneira. Pola miña parte, nada máis, Presidencia. Moitas grazas. Pasamos a... Capacidade testín. Matamos al débil. Matamos al débil. Matamos al débil. Pasamos ao seguinte punto. Pasamos a... Pasamos a moción. Eu pido un pouco de tranquilidade. Pido un pouco de tranquilidade. Pero isto que é? No. Bueno. Pasamos ao seguinte punto, que o número 7, moción presentada polo Grupo Municipal do BNG sobre reforzar o cadro persoal da Unidade de Saúde Mental de Ponteareas. Ben, boa tarde ou boas noites a todas e a todos. Bueno, a saúde mental é un dos principais retos de saúde pública na actualidade, tendo un gran impacto nas comarcas dos rurais como é a nosa. En Ponteareas esta realidade é especialmente preocupante debido á incidencia que temos en suicidios, afectando incluso a menores de idade.
Ninguén está a salvo deste problema mental. Acontece en persoas que aparentemente non dan o perfil, que non están a tratamento, que non teñen ningún seguimento, aparentemente están ben, e tamén se dan entre aquelas que xa están en seguimento, que están con tratamento e non manifestan ideas suicidas. Durante moitos anos estivemos demandando en Pontareas unha unidade de saúde mental que dera cobertura sanitaria ás máis de 55.000 persoas que serían posibles usuarias en esta comarca. Xa que era moi complicado diagnosticar a moitísimas persoas que tiñan esa necesidade, que eran doentes de saúde mental, que vivían nas parroquias e que evidentemente pola súa situación e moitas veces carente de familia achegada ou carente tamén de un transporte que os pudera trasladar ao centro de saúde mental de Lavadores, nin eran diagnosticadas nin tratadas. Así que foi despois da pandemia, no ano 2022, cando por fin Pontareas pudo contar coa primeira unidade de saúde mental creada nesta zona. E iso a verdade que deu un respiro á comarca porque, como decía antes, daba pé a que moitas desas persoas que era imposible para elas achegarse a Lavadores puderan estar diagnosticadas aquí. Pero en realidade que pasa? Que se duplicou o número de persoas coas que contaban. As que iban a Lavadores era un número X, pero evidentemente as que apareceron en Pontereas e a súa comarca eran esas persoas que esas atendían en Lavadores, mais moitas máis que aquí non chegaban. Esa unidade de saúde mental foi dotada do equipo estándar, que son 2 psiquiatras, unha persoa psicóloga, unha enfermeira especialista e un administrativo, pero a realidade é que non cubren eses efectivos non cubren as necesidades que existen actualmente. Sabemos que hai unha recente incorporación no centro de saúde de unha persoa de psicoloxía, unha plaza de psicoloxía, que tamén está atendendo as persoas da unidade de saúde mental, pero sigo insistindo que aínda así non é suficiente. E non é suficiente porque as plazas que en realidade, que acabo de nomear, están cubertas de xeito moitas veces temporal, outras veces aínda que están cubertas definitivamente, non son estables, porque a maioría da xente, en canto chega a Pontareas, nos tendrán que explicar a Concellera de Saúde por que se van correndo. E, por outra parte, porque o Sergas tampouco está a sustituir os permisos, baixas por enfermedade laboral ou vacacións que collen estas persoas. Por lo tanto, sería necesario reforzar ese cadro de persoal que tan necesario é que sea, ademais, estable, con carácter estable, e, por outra parte, dotado daquelas categorías como traballadora social ou educadora social que aportarían un apoio e acompañamento a moitísimas familias e persoas que están nesta situación. Ademais de reforzar unha cuestión que é fundamental para o cuidado das persoas e, sobre todo, a súa saúde mental, que é as campañas contra o suicidio nos centros educativos. Ben, con respecto a eso, sí que nos gustaría facer que se creara unha unidade itinerante que agrupara non solamente unha persoa psicóloga, sino tamén traballo social ou educación social, algunha das dúas plazas, para que pudesen asistir a esas persoas no seu entorno, tanto nos centros educativos, nos centros educativos, como as familias que teñen pasado por este proceso, porque é fundamental no momento en que acontecen esas circunstancias tan dramáticas ter unha atención directa na súa residencia ou no seu entorno. Así que, despois direi na segunda intervención as cuestións que solicitamos. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Ucha. Non estou tiktokeando en Instagram. Vou facer outro exercicio práctico. Xa o fixen fai un tempo. De verdade que non ensayo, que cos coidados, a verdade que preparo o pleno moito menos do que me gustaría, incluso para este pleno, como a estrategia, xa vistes que era non debater os primeiros puntos, porque queríamos tratar a plataforma,
pois non pude ni participar na asamblea de onte, isto non está ensayado. Vamos a, señora Plana, que vostede é responsable disto. Vamos á aplicación dos Sergas. Vale, isto xa fixemos fai 2 anos, creo. Vamos a aplicativo, ¿no? O meu usuario, Manuel Ucha, e vamos a buscar unha cita de médico de familia, que é a primeira porta de entrada ao sistema de saúde pública. E vamos a consulta. Non está ensayado, lo prometo, verdad? Pero que da igual que non ensaie porque sempre pasa o mesmo. A xenda do profesional non dispón de ocos libres para pedir citas de consulta nos vinderios días. Contate co teu centro de saúde. Antes decía a concelleira que vamos a ter un centro maravilloso. Un centro de saúde espectacular. Vai ser bonito, seguro. Va a ter madeira, va a ter flores, va a ter un montón de cousas. Non sei se vai a ter letras de cartón ou de metal ou como van a ser. Pero bonito vai a ser, 100%. Vai a vir Alfonso Rueda, o conselleiro de Sanidade, que vai un despliegue que flipas. Coches oficiais aterrizando por todos lados. Vai a vir aquí, policía secreta por todas as esquinas por se acaso a Manuel Ucha ou algún talao de eso se dá por sacar un silbato. Vai a ser espectacular. Vai a haber 400.000 notas de prensa. Pero sabes o que non hai, Juan Carlos González Carrera? Médicos. Dígalle aos colegas de dirección xeral, dígalle non sei que vostede que tanto defende Pontareas. Dígallo. Vai a decir ali a todos os coleguitas del Partido Popular. Dígalle o que sucede no centro de Pontareas, no centro de saúde de Pontareas. Dígalle que hai 8.000 usuarios e usuarias que non poden pedir unha cita de atención primaria, que é a porta de acceso á saúde mental. Pero como non van estar os problemas de saúde mental? Como non vai haber problemas de saúde mental? Coa que tedes montada, coa que tedes liada, coa criminalización que facedes constantemente. De verdade que non vos tomades en serio e que este ejercicio pode facer calquer persoa na súa casa e que isto non pode desenganar, porque esta é o pan de cada día. Porque xa renunciamos á atención primaria. Porque xa nin confiamos na atención primaria. Canto menos vamos a confiar nunha atención especializada que, como ben dixo a compañera do Bloque Nacionalista Galego, a que agradezo que volva a traer esta cuestión, porque non é a primeira vez que fai, porque eso é certo, porque esta cuestión está desde o primer día da legislatura, polo menos desde que estou aquí. E non se dá resposta ninguna. E la acusaré desde que vai ao Parlamento de que non sei que e non sei quanto. Porque facedes sempre a mesma estrategia, pero solucións non dades ninguna. O pasamos mal as fillas, os fillos, as xentes das clases traballadoras que non temos a posibilidade de pagarnos psicólogos e psicólogas privadas, non podemos acceder á saúde mental. E iso que non entendedes. E só podemos acceder cando temos un poder adquisitivo que non o permite. E iso fai que tardemos moitos anos en poder facelo. E algunhas persoas nunca, jamás poden facelo. E vostede vai vender outra vez a receta de sempre, porque xa coñezo a resposta. Porque vai a dar outra vez a mesma resposta, pero nunca me responde a isto. E sabe perfectamente que isto é verdade. Non me estou inventando nada. E sabe perfectamente que dá igual cando o faga, e que non fa falta nin ensayalo. Dá igual o día, luns, martes, mércoles, dá igual, pleno de maio, pleno de abril, dá igual. Dá igual. Que a xente está desesperada. Que chamas por teléfono e nadie te responde. Que non das... vai usted a urgencias. De verdade vostede non ten nada que decir, de verdade vostede non ten nada que responsabilizarse. De verdade vostede non asume que estamos na vila de máis de 20.000 habitantes con peores indicadores de saúde mental de todo o país? De verdade vostede non ten nada que decir en eso? Sí, Raquel, sí, que somos coñecidos por eso. Non yo conto. É que eu estudio pedagogía, estudio sociología, estudio análisis do impacto que ten a saúde mental na educación dos cativos e das cativas. Que temos adolescentes triturados nas escolas, triturados emocionalmente, acabo xa. Triturados e trituradas porque nadie les pode atender, porque o profesorado está sobrepasado, porque o sistema sanitario está sobrepasado, e vos seguides no barco bailando como no Titanic, asumindo, no, este é un edificio precioso. Pa que vale o edificio tan municipalista que eres, Juan Carlos González Carrera? Pa que vale ese municipalismo? Pa que? Onde está todo ese orgullo de Pontareas que tiña antes? Caladiño, pa que? Cal é o objetivo? Poder por el poder. Non era vostede municipalista, non era vostede máis de esquerdas que de dereitas, non era non sei que vostede que defendía a Pontareas por riba de todo. Vostede é un xervo do Partido Popular. É o que sempre foi e o sigue sendo. Nos engañastes durante un tempiño, pero xa se acabou o conto. Vostede é un xervo do Partido Popular e hoxe vai a votar outra vez en o que diga o Partido Popular, porque fai sistemáticamente. Vostede non defende Pontareas, vostede defende os intereses dos capitais. Señora Fernández. Xa non pon co tempo. Bueno, a alcaldesa enfadouse porque usamos moito tempo. Bueno, non hai moito que decir porque, como xa dixo o compañeiro Manuel Ucha,
Non é a primeira vez que falamos deste tema no pleno, non é a primeira vez que reclamamos médicos para Pontareas e vostedes pois sempre din o mesmo. A culpa é doutro. A culpa é de Pedro Sánchez. A culpa é de Pedro Sánchez, pero as competencias en sanidade as ten a Xunta de Galicia. A culpa non a quere nadie e quedou solteira. Ese é o problema. O problema é que vostedes entenden a saúde mental como un dereito privatizador. É dicir, se o queres, o pagas. E o problema é que unha persoa que precisa saúde mental non pode estar agardando un ano ou máis dun ano para ser atendido. Iso non pode ser. Porque ao final é algo que influe non só nesa persoa, é que nos afecta a todos como sociedade, a él, ao seu entorno, a súa familia. De verdade, que non imos a tallar isto e poñer medios para que isto non aconteza. Señora Plana, vostede presentouse nas listas do Partido Popular dicindo que ia vostede a mellorar a vida das persoas en Pontareas. E a verdade é que iso non está ocorrendo. A verdade é que, yo acaba de comentar o compañeiro Manuel Ucha, pides cita e non hai. Esa é a triste realidade. E que hai detrás de todo isto? Porque claro, isto ten un fin. Detrás de todo isto está a privatización, única e exclusivamente. Se queres, pagas. Se podes, efectivamente. Porque a mellor querrías por saúde, pero que nin podes, siquera. E o señor Juan Carlos González Carrera, que enchía a boca, dicindo que ele era independiente, non se debía a ningunha sigla, a ningunha. Non escoito agora a vostede alzar a voz e reclamar para os pontareáns que precisamos médicos. Non o escoito. Cala vostede. Porque do Partido Popular xa sabemos o que hai. Pero vostede, que se presentaba ante Pontareas como gran defensor de Pontareas, que a min non me van a vir a decir o que teño que votar. Xa se ve. Carai, se vivo a decir yo que tiña que votar. Nada máis, alcaldesa. Sí, en este punto, tal como expuso a concelleira do Bloque Nacionalista Galego, en base que usen que, a final, hai compañeros que necesitan que outros falan para que tamén a veces reconducilos ou guialos, porque a veces creo que se perden. Dicille, señora Fernández, que a mí non me vai a cambiar nadie. Pero sabe o mellor de todo, que vostede sabe. E sabe o mellor de todo, que vostede dolle. E sabe o mellor de todo, que a vostede lástralle por dentro. E sabe o mellor de todo, que vostede sabe que presentémonos cando nos presentemos sempre vamos a quedar por encima do Partido Socialista. E sabe o mellor de todo, que hai que reconocer que vostede está a defender o indefendible en todos os aspectos. Pero en este tema, estamos falando de salud mental, por suposto que estamos de acordo. Por suposto que estamos de acordo de que é necesario e que é un problema que as administracións non actuaron a tempo, non puseron os medios necesarios, e que é un problema general, que non estou justificando, e que hai que seguir pondo medios e hai que seguir mellorando. E sí estamos aí. Por eso, vou ter que cambiar, porque entendo que tendrán que intervir para que vostedes me escuiten. Para que me escuiten. Entón, para que sepan o que pensamos. Porque queren que só falemos cando vostedes queiran. Vostede a min agora non me faltou respeto nada na súa intervención. Pero outros compañeiros desa bancada moitas veces dicen expresións que para eles enténdenlas como naturales e non son naturales. É unha falta de respeto aos demais.
É unha falta de respeto, sí, señor Ucha, de verdad que eu non quero debatir con vostede, porque vostede ten un ideario, e o ideario seu, sabémolo todos, e non lle vou dar os exemplos que dice usted, criminalización, non lle vou dicir que eu, ao final, son fillo da ostentación económica, non lle vou dicir todo iso. Iso é faltar ao respeto. Iso é faltar ao respeto, señor Ucha. Sí, falta respeto aos meus. Porque o que estou en política son eu. Sí, creo que aí pode chegar algún día a darse conta, que creo que xa se deu. Porque vostede, cando entra en esa maneira que vostede ten de expresarse e que todo o mundo leva por todos lados, porque hasta levan os seus compañeiros de bancada, despois eu estou convencido que vostede tamén se fai unha reflexión interna e que se dá conta que se queremos crecer non podemos facer así. Entonces, se queremos crecer e se queremos ter e se queremos mellorar non podemos ser así. Señor Ucha, eu... Por suposto que non sodes a CIP, porque a CIP ten unha cousa que ten clara, que escuita a todos, e vos só escuitades aos vosos, que esa é a gran diferencia. E cando falo de vos, falo de vostede en este caso, vale? Só escuita aos vostedes. E o que non pensa como vostede está equivocado, está errado. Non quero mirar eu o resto, porque o resto non nos imaginamos todos. Por suposto que vamos a votar a favor desta moción, nada máis. Espera. Nada, bueno, boas noites a todos. Eu quería aclarar varias cousas, non sei por onde empezar, acumúlaseme o chollo. Bueno, creo que compartimos todos a preocupación por la saúde mental, efectivamente, é un reto social e sanitario no noso tempo, require unha resposta seria e coordinada, pero me encantaría deixar claro aquí que, aínda que sexa o máis fácil decapitarme a mí, decir, bueno, ya vamos al tal, y decir que yo soy la culpable de todo lo que pasa en el centro de salud, pues no es ese el poder que ostento. No tengo esa valía tan importante que decís. Entonces, me encantaría que la gente entendiera que esto, el cómo se organizan los centros de salud, es una competencia que no es municipal, y además el cómo se organiza la unidad de salud mental es ya del ámbito hospitalario, ni siquiera ya depende de la atención primaria. La unidad de salud mental no depende de mí, ¿vale? Aún así, deciros que efectivamente hay una unidad de salud mental que se ha tenido que instalar en los vestuarios del personal y que el personal se cambia en los pasillos, o sea, médicos, enfermeras, DKs, todos nos tenemos que desnudar en los pasillos del centro de salud porque hemos prescindido de nuestros vestuarios para poder instalar la unidad de salud mental. Se ha pedido, efectivamente, somos, a ver, no voy a negar la mayor, es que no, de momento no llego a ese tipo de precariedad mental. Entonces, efectivamente, debería dotarse de mayor número de profesionales y está solicitado en el plan funcional del nuevo centro de salud, está solicitado el doblar como mínimo la unidad de salud mental. Pero es que ahora no tenemos sitio. Hemos pedido hasta otro camión y no nos dejan ya más camiones ni más adornos. No tenemos sitio. Acaba de llegar la psicóloga, que la tenemos metida en el habitáculo donde se hacían las ecografías, que cabe ella, la mesa y 2 sillas, no cabe nada más. No me dejan dividir más pasillos para sacar más consultas. Entonces, o sea, que no se está haciendo nada es lo que ustedes quieren vender porque queda fenomenal, porque es la herramienta que vamos a usar ahora, la sanidad y todo el rollo. La sanidad está pasando un momento súper delicado aquí y en todo el país, por desgracia, y en toda Europa occidental, y ya lo hemos comentado. Y hay que reorganizar todo el sistema sanitario, hay que reorganizar la atención primaria, ¿vale? Y eso va a ser muy complicado, y no lo van a hacer ustedes ni lo voy a hacer yo. Que tenemos que luchar e intentar llegar a eso, por supuesto. Pero ¿qué me van a contar a mí? ¿Me van a decir a mí ahora cómo va el tema de la sanidad? Es que me parece una osadía. No les voy a explicar, que es verdad. Hombre, Manuel Ucho, puedes jurar y hacer así todo lo que te dé la gana, pero es que es verdad, hombre, me estáis tratando como si fuera retrasadiña, ¿entiendes? De que no me entero o me dejo de enterar, es que ya está bien. Entonces, más cosas que se han dicho. Dice, entendemos que la salud mental como un asunto privatizador. Yo no estoy para nada aquí con el tema de la privada. Estáis confundiendo. Mira, no tenéis ni idea de quién soy ni de cómo va mi vida.
porque si algún día lleguéis a saberla, ¿entiendes? Podíais flipar en estéreo, ¿vale? Entonces, yo creo que deberíais meter la lengua donde os quepa, os lo digo así de claro, porque os paséis de frenada, llevéis pasándoos de frenada 3 años conmigo y cagándola, pero sin ton ni son. Pero gente de la bancada, gente sindicalista que me dimita, que me echen a mí del centro de salud. ¿Pero de qué vais, tíos? ¿Entiendes? ¿De qué vais? Vale, pues yo soy defensor de la sanidad pública. Soy defensor de la sanidad pública antes de que se hiciera la plataforma de la sanidad pública. Llevo toda mi formación y toda mi carrera en la sanidad pública y me voy a jubilar en la sanidad pública porque creo en la sanidad pública. Creo en la sanidad pública y ojalá muchos más servicios fueran públicos y soy defensora de eso y soy del PP, sí señores, porque es que no tiene nada que ver una cosa con otra, ¿vale? Vale, bien, pues no, reíros, respuesta fácil, nos vamos a reír, por favor, más cosas, lo de la privatización, si quieres pagas y tal, yo no se me ocurre, yo me tengo que buscar la vida y cuando un paciente tiene un problema me busco la vida, ¿entiendes? Y no lo mando a la privada, porque no lo mando a la privada. Podéis decir lo que os dé la gana y cuando os decís esto, tú estás en la privada, pues yo voy a pasar una consulta, la consulta privada, una tarde a la semana y cuando había que estar con la, ¿cómo se llama eso? La compatibilidad, renuncié para poder ser compatible y ahora se liberó de eso y ya está ahí, tengo todos los papeles y lo hago todo perfecto para que no os dé un mal, podéis investigarlo, está todo en la documentación en el ayuntamiento. Vale, que decís que los pacientes los pasan mal, por supuesto que lo pasan mal y nosotros también lo pasamos mal, porque es muy duro irse, sabiendo que tienes una movida, que tienes un paciente que tiene un problema, irse con eso para cama, ¿eh? Y hay que dormir con eso. ¿O creéis que nosotros somos de cemento armado? Es que, por favor, más cosas. No siempre los pacientes de salud mental... bueno, decía la señora Fernández, que no siempre los pacientes de salud mental son los que hacen las tentativas autolíticas. Pues ese es un gran hándicap que tenemos, efectivamente. Y eso se hizo un estudio aquí en Pontareas. Y no es precisamente la población que pertenece a la unidad la que tiene las tentativas autolíticas. Y ese es un problema aquí, es un problema que se está estudiando y bueno, y en más sitios. Y se hizo se habló con el IMELGA para intentar tener datos por cómo eran los índices. Bueno, estábamos preocupados y estaba aquí mucho más aumentado el índice de suicidios y bueno, sí, porque también hay más población, pero no es precisamente el sur de Pontevedra el que mayor índice de suicidios tiene, es muchísimo más el norte de Coruña, por ejemplo. Explicar por qué la gente llega a Pontareas y marcha corriendo, pues estamos consiguiendo que no. Lo que pasa es que la gente, hoy en día, si tienes plaza, y aquí que diga al contrario, o sea, que levante la mano, o sea, yo vivo en Vigo y me ofrecen trabajar en Vigo de mañana y me vengo a Pontareas. La gente se queda donde vive. ¿Por qué estoy en Pontareas? Pues vivo en Pontareas. ¿Entendéis? Y luego vamos cogiendo gente. Médicos. Se incorporan los 2 nuevos en plazo de una semana y ya somos por fin 14 médicos de 15. 14 médicos de 15. Esto nos costó, bueno, da igual, os lo que os diga porque os va a dar igual, pero a mí me costó muchísimo trabajo, pero ya no sé, me faltaba ponerle el piso a los médicos para que viniera, ¿entiendes? Si alguno perdimos, por cierto, porque no tenía dónde alquilar. Pero no, ríete, pero Manuel, es verdad. Bueno, no, pues puedes reír o puedes llorar, haz las dos cosas, pero no te rías siempre para que tenga un poquito más de credibilidad tu discurso, ¿entiendes? Unas veces lloras y otras ríes, es más coherente, es más neutral. Entonces, 14 médicos, pues por fin, entonces ahora es cuando vamos a trabajar, reducir la lista de espera. ¿Que es patético que tengamos una lista de espera de más de 15 días en primaria? Totalmente de acuerdo, totalmente de acuerdo. ¿Cuál es nuestro objetivo? Llegar a los 4 días. Ese es el objetivo, llegar a los 4 días, que es lo que está recogido en todas partes, menos de 4 días, ¿vale? Pero faltando, como estuvimos mucho tiempo, que faltaban médicos, pues era imposible. Y aún así, aquí se asumió el trabajo de todos los que faltaban. ¿Entiendes? Porque una posibilidad era, cerramos Pontareas. Pues yo no estoy a favor de cerrar Pontareas, porque pienso en la gente que está enferma y pienso en esa abuela que tiene que hacerse la cura y que mandamos a la abuela a hacerse la cura al Misoero o al Cunqueiro. Pues claro que no hay que cerrar Pontareas y morimos. Y vosotros pensáis que estamos aquí, jaja, jiji. Aquí la gente ahora está trabajando por la mañana, por la tarde, doblando, redoblando, está haciendo de todo. La verdad es que estoy súper agradecida a los médicos que están ahora en el centro. Es gente joven que viene con muchísimas ganas de trabajar y yo creo que ahora mismo tenemos un equipo pues muy apetecible. Y
con ganas de intentar todos, de hecho estamos con un programa nuevo para intentar reducir esa lista de espera. ¿Qué pasa? La huelga. Entonces, cada vez que intentamos remontar, pues la semana de huelga iba todo al garete. Pues sí, pues es una realidad. Puedes seguir riéndote. Después nos reímos juntos. Vale, la unidad itinerante no lo veo, pero bueno, hay alternativas, ¿no? Yo creo que llegar, también el otro día decían lo del CIN itinerante, bueno, es un poquito, no creo que tenga mucho éxito, yo creo que tenemos que buscar formatos un poquito más discretos, ¿vale? Lo de los 14 médicos y bueno, y explicar eso, que claro que estamos a favor de mejorar las condiciones del centro de salud, de pedir más profesionales. Si lo veo desde mi punto de vista egoísta, yo prefiero atender solo a mi cupo y no tener que estar viendo los pacientes de todos los demás y tener retraso en mi cupo. O sea, yo, que no he faltado nunca, tengo un retraso mayor de 15 días con mis pacientes porque tengo que ver los pacientes que no tienen médico. Pues claro, ¿y qué hago? ¿No los atendemos? Entonces, pues sí, tenemos que echar todos una mano, porque el problema es de todos, de todos. Respecto a lo de la salud mental, como sabemos lo que pasa, pues ¿qué hizo el Concello? Pues convenios con Abelaíña, para tener el programa Chego, para tener una primera puerta de entrada, para que trabajen con nosotros. Sí que trabajamos, bueno, pues muy en contacto, muy integrados, tanto con la unidad de salud mental como atención primaria. Con el tema, otro problema que hay, que está dando problemas, que sabemos que afecta a un número importante de vecinos, el tema de la soledad no deseada, ¿no? Que bueno, acarrea una serie de cosas. Entonces, se hace otro convenio con Cruz Roja para estar pendiente de toda esa gente mayor, sobre todo la gente que vive alejada en las parroquias, e intentar, pues eso, trabajar con ellos, acercarnos a ellos, y ahora se está intentando domotizar los domicilios de esta gente para luego pasar ya a integrar pues incluso la consulta o gestionar ya la consulta a través del programa. Bueno, pues se está intentando acercar el paciente o el médico al paciente o el paciente al médico, pero disminuir ese espacio. Luego, lo de Cruz de luego lo de trabajar, por ejemplo, lo del colectivo, que va en otro punto, lo del colectivo LGTBI, que también, pues obviamente tiene cola, ¿no? Porque viendo lo que pasó con la bandera, pues está claro que hay que trabajar. Pues se están haciendo cosas en el CIM para trabajar con todas las víctimas de violencia de género. Pues todo esto estamos, la mesa de salud mental, la mesa de salud, que es sobre salud mental, que se hizo recientemente y se invitó a toda la gente implicada para intentar coordinarnos y trabajar en eso. Y se va a intentar hacer pues también con un código QR, un sitio de ayuda para alertar, pero ya para una primera intervención rápida, gente que pueda tener alguna idea, pues esto un poquito basado en un protocolo contra lo del suicidio que se usa en la Comunidad de Madrid, pues que parece ser que está funcionando muy bien, pues vamos a intentar coger alguna pincelada de ahí, de cosas que funcionan, ¿vale? Y el tema de la psicóloga, pues la psicóloga en atención primaria está solamente en 5 centros de salud. No, igual que ustedes, no tengo tiempo igual que no han tenido ustedes, claro. Entonces ahora yo también tengo tiempo. Por un día que tengo tiempo lo voy a aprovechar. Entonces, la psicóloga de atención primaria que trabaja en coordinación con la unidad de salud mental y con los médicos de familia y que se ha pilotado en Pontareas, ¿por qué? Porque se está pidiendo constantemente que tengan en cuenta la situación y las condiciones en las que estamos y pues nos hemos ofrecido voluntarios para pilotar este tema para poder ya contar con una psicóloga y empezar a trabajar. Entonces, totalmente de acuerdo, es decir, esto va de escucharse, de intentar hacer cosas y mejorar, pero va de hechos, ¿vale? No va solamente de proclamar y reclamar y protestar, va de hacer cosas y se están haciendo, ¿vale? Entonces, ¿estamos a favor de solicitar más ayudas y mejorar la situación de nuestro centro de salud? Por supuesto, y vamos a votar a favor, por supuesto. Gracias. Muchas gracias, señora Plana. Tiene la palabra a señora Fernández. Ben, está claro que a sanidade usou a vostede para facer campaña. Eso sí que o fixo moi ben, a sanidade pública. Aí que lle molaba moito, sí. Sí, agora é culpa da folga, da vivenda, do espazo. Nunca é culpa da precariedade laboral, verdad? Que teñen as persoas sanitarias. No, eso non. Eso non é. É dos convenios
a Velaíña, me imagino que habrá con a Faga tamén para facer distintos programas que, por certo, funcionan moi ben, algún deles hasta foron premiados e postos como exemplo de boas prácticas. Bueno, pois ahora resulta que nin siquiera se lles paga, nin siquiera se cumple eses convenios, porque para facer esos programas e esos proxectos, evidentemente hai que ter detrás un financiamento que normalmente o aporta a Consellería. Pero en este caso, este ano, xa o ano pasado tuveron problemas, este ano aínda tuveron máis. E é dicir que a maioría das veces eles actúan agora incluso tendo reducido o persoal cando vostedes os chama, porque vostedes nin siquiera teñen a capacidade desde a unidade de saúde mental, non hai a capacidade de atender nin as familias nin as persoas en caso de suicidio. O único que hai é cando unha persoa está moi desesperada e se lle ilumina esa bombilla, pois chamar a un número de teléfono e mediante unha atención telefónica, que xa se pode mirar como pode ser iso, pois intentar que esa persoa desista das súas intencións de suicidio. Eso nin é prevención, nin é un acompañamento, nin siquiera a maioría das veces posibilita que esa persoa non faga. Ou, bueno, está claro que o 90% das persoas ni siquiera teñen a posibilidade de acudir a ese servizo. Así que xa me pode decir vostede que é o que pode facer a xente. A Consellería, eso sí, o conselleiro que se dedicou durante todo ese tempo é a facer propaganda e autobombo do novo centro de saúde, a trapichear e caciquear xunto con todos vostedes con ese tema, porque eso non vai a garantizar que haxa médicos, que haxa psicólogos dentro, que haxa persoas que nos teñen que atender e que teñen que atender a estas persoas que piden con urxencia e a berros que alguén se preocupe deles, que lle den unha cita como corresponde pronto no seu médico de cabeceira, que lle den unha cita médica canto antes no psiquiatra ou para psicoloxía, que é o que ten que ser. E non tardar como agora, 12 meses, 14 meses, moitos meses. Eso é o que acontece. E aparte, despois en momentos puntuais, como aconteceu este ano en Nadal, esa xente quedou sin atender. Xa levaban esperando toda esa porrada de meses, lle tocaba a consulta e foron todas anuladas, nin siquiera adiadas, non. Lles decía que ese día non iban a ser atendidos porque o seu psiquiatra, o seu psicólogo non iba a estar e tiñan que esperar a que os chamaran para ser atendidos. Eso ocasiona dos problemas moi graves a todas estas persoas. Un deles é que perden a confianza, porque cada vez que van resulta que teñen que contarlle a súa película, que é bastante grave, a persoa que coincide que ese día si teñen sorte de que alguén as atenda. E por outra parte, porque que acontece cando chegan ali, me perdí. Nada, o tema é que teñen moitísimos problemas. Unha para eso, para que os atendan, e outra para conseguir as citas adecuadas. Todo o mundo sabemos que para ir ao psiquiatra ou ao psicólogo non vale ir cada ano ou cada 14 meses. O que necesitan é ir nos tempos que lle correspondan. E ao final estamos facendo que moitas desas persoas teñan que ir, se teñen medios económicos, á privada, a que as sesións de psicoloxía lles den nun centro privado. Eso a mellor a usted lle interesa, pero a maioría das persoas non, porque non teñen ni siquiera medios económicos para poder asumilo. Así que unha das cousas que solicitamos nesta iniciativa é ampliar a atención psicolóxica da Unidade de Saúde Mental mediante a creación dun equipo itinerante de intervención comunitaria con profesionais de traballo e educación social, que vostede decía que non debía corresponder, pero sí é certo que corresponde, porque esos son os que van a facer o traballo nos centros educativos, os que van a atender as familias en casos de algunha persoa que teña a desgracia de ter falecido por suicidio ou, atender outras cuestións que hai nas parroquias e que non dan chegado eses problemas, non dan chegado á unidade de saúde mental, como están atendendo estas asociacións, como vostede comentaba, Velaíña, Faga
e demais. E son gracias a elas moitas veces as que están cubrindo esa deficiencia que se está xerando nesta unidade tan necesaria. Eles o único que piden é que si eses proxectos que eles realmente son interesantes e están funcionando, por que realmente non se lles apoia financieramente a través da Consellería de Sanidade? O normal é que o fagan, como se fixo hasta agora. E se non, polo menos a Consellería de Sanidade que o asuma por sí mesmo. Por lo tanto, pedimos tamén reforzar a coordinación institucional e apoiar os recursos desenvolvidos polas entidades sin ánimo de lucro do terceiro sector de acción social, que en realidade son agora en Pontareas os que están impulsando programas de acompañamento. De momento nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra, señor Ucha. Está segura, alcaldesa, que quere que fale sin tempo? Vamos a empezar por Juan Carlos, que... Mira, Juan Carlos, es que, sabes que pasa? Que os feitos demostran. Usted pode gritar aquí, pode decir que si Manuel Ucha, non sei que... Manuel Ucha, eu lle explico que Pontareas en Común. Mira, é un proceso de coalición de xente de esquerdas cun modelo asambleario onde decidimos de forma colectiva as propostas programáticas e as decisións que traemos na parte institucional, que é unha das partes secundarias do traballo que realizamos en política. Porque nós somos xente que procede dos movimentos sociais, que procede dos movimentos sindicais, que procede dos movimentos de rúa. A señor Fran non lle gusta, sabes? Porque ele é máis de despacho. Pero os que somos de rúa e os que creemos en que colectivamente podemos acadar dereitos, pois nos organizamos así. Eu convido algún día, se quere vostedes saber como funcionamos, véñase, o ve e o valora. Eu estive en órganos de participación como os que facedes vos, onde hai unha persoa que manda, outro que submanda, e así as jerarquías. Nós non funcionamos así, vale? Nos podeis llamar hippies, nos podeis decir que isto non é unha asamblea, nos podeis insultar, pero nós nos organizamos así, creemos en ese modelo de organización e en ese modelo de participación, e esa é a proposta humildemente que presentamos. Somos minoritarios? Claro, por suposto. Nos presentamos a democracia burguesa? Sí, nos presentamos a democracia burguesa. Xogamos a democracia burguesa? Cando consideramos que sí, sí, e cando consideramos que non, non. Hai a veces que consideramos que é unha ferramenta útil e hai veces que consideramos que non. A vostede isto lle custa moito porque seguramente nunca estivo nese tipo de movimentos, pero eu de verdade que lle convido a que participe. Eu estou noutras estruturas que son máis jerárquicas. Vale, non me gustan. A mí me gusta por eso estoy aquí. E nós presentamos negro sobre blanco. Nós non vamos a engañar a cidadanía. Negro sobre blanco. E se hai 818 persoas que nos votaron, nós vimos a representar esas 818 persoas coa máxima dignidade do mundo. E de verdade que, ainda que mate o mensaxeiro, non se preocupe que hai máis mensaxeiros e mensaxeiras maravillosos que o van a facer moito mellor que eu. Eu ainda me sinto tremendamente orgulloso e tremendamente sorprendido de que consideren que eu podo facer esta labor mellor que o que fan eles ou elas, porque creo que non é así. Ojalá algún día podamos estar aquí 2, 3, 4, eu que sei. Quen sabe o que nos deparará o futuro? Ahora sí, da rúa non vamos a sair, Aí é onde nos vamos a organizar. E se temos que pôr o corpo para defender un edificio, poñamos o corpo para defender un edificio. Se temos que loitar contra a persecución policial, loitamos contra a persecución policial. Se temos que loitar contra a persecución nos nosos postos de traballo, loitamos contra a persecución nos nosos postos de traballo. Iremos a abrazar a todas as persoas que puxeron o corpo na flotilla palestina, iremos a abrazar a todas as persoas que algún día se levantan e colocan o seu corpo e a súa vida a servicio do común. Eso jamás o vades a entender. Porque vos non entendedes esas lógicas de participación colectiva. Pero eu teño compañeros e compañeiras que son capaces de facer eso moito mellor que eu. Pero vostedes non o vai a entender. E me parecía oportuno hoxe que a alcaldesa me deixou falar sin tempo de explicarlle este tema e cando vostede queira outra vez descolgar o teléfono e escoitarnos, descolga o teléfono e escoitarnos. Se vostede quere seguir no camorrismo da dereita e da ultradereita, vostede escolle. Eu entendo que é cómodo estar nesa burbulla, pero tamén te digo, esa burbulla se pincha, Juan Carlos, esa burbulla se pincha. E o día que non fagas falta, así te unas a eles, porque senón te vas cunha patada, e ben o sabes, experiencia tes. Así que aquí nos atoparás, aquí nos atoparás. Nas loitas pola xustiza nos atoparás, non se preocupe. Se algún día queres recuperar como era, ahora soy máis de izquierdas que de derechas, non se preocupe. Aquí sempre será benvido, home, que aquí na trincheira do ben común nós non facemos ascos a nada. E logo, Raquel Che Guevara plana. A defensora do público, a defensora de non sei que. Venga, Raquel, cuentos Caperucita, sabes? Cuentos Caperucita, Raquel, mira, vostede é unha persoa que se lucra da sanidade privada. Por lo tanto, leccións a Pontareas en Común de sanidade pública, cero patatero. Leccións a esta organización política de servicios públicos, cero patatero. Vostede representa o partido político máis privatizador da historia da Unión Europea.
Así que leccións de vostede a nós, cero sobre servizos públicos. Vale? Porque vostede se lucra desto. Vale? Así que, poucas leccións. Mira, sabes cal é o problema da sanidade pública? Se chama Rivera Povisa. Se chama Quirón. Ese é o problema da sanidade pública. Que cuentos conto eu? Conto algún conto cando fago exercicio práctico? Estou mentindo a alguén cando fago exercicio práctico? A que lle chama vostede unha proclama? Quere vostede o micro? Non. Quere vostede o micro? Fale. Home, pois parece que sí, leva 3 anos vostede. Mira, Perdón. según la doctora Plana, la sanidad pública debe funcionar en tiempo y forma, y por eso ha aceptado la propuesta de Navacastro para mejorar la realidad sociosanitaria en Ponteareas y la calidad de sus vecinos. Confío en el proyecto y en la gestión de Navacastro desarrollada en diferentes ámbitos de administración durante tantos años. O miente vostede agora, ou mentiu vostede no 2023. Me atrevería a decir máis, miente vostede tanto agora como no 2023. E se presentar as seguintes eleccións con ese púlpito que lle aporta a profesión que ejerce. Ese é o problema. Sabes que pasa? Que o sistema sanitario é moito máis que os médicos. Moito máis. Moitísimo máis. O sistema sanitario somos nós tamén. Que pasa? Que non podo falar de sistema de sanidade pública. Solo pode falar vostede. Sí. Solo pode falar vostede de sanidade pública. Ah, non, porque me dixo que era eu para opinar, dixeches antes. Non reviso o que dixo, Entón, o que denota vostede é clasismo. E tamén, por outra parte, esta palabra de como se fuera retrasadiña, creo que aí a columpiada épica, A columpiada épica. Vostede denota no discurso o que ten interiorizado. Esa é a diferencia. E logo, pois, es que claro, en Europa Occidental, es que en Europa Occidental a sanidade está fatal, mira, eu respondo unha palabra, se chama capitalismo. Capitalismo. Se chama así, capitalismo. Se chama capitalismo. Se poñen nerviosas as bancadas da dereita. Que sí, que non somos anticapitalistas, que sí, anticapitalistas. E non o vamos a negar, orgullosamente anticapitalistas. O problema ten aquela persoa que sea capitalista. Ese ten un problema. Aquela persoa que se sinta cómoda neste sistema socioeconómico, que o faga revisar. Un sistema socioeconómico que condena a países, a explotación e a falta de recursos. Un sistema económico que asume un 20% de pobreza. Un sistema económico que coloca en mans de 100 persoas a mesma riqueza que en mans da metade do mundo. 100 persoas acumulan a mesma riqueza que a metade da población. Se vos sentides cómodas con ese sistema, olé por vos, pero nós, non. Nós somos anticapitalistas. E ese é o problema de Europa Occidental. Ese é o problema. Porque os modelos de xustiza social se aplican con medidas de xustiza. E a sanidade pública en España era un dos exemplos que demostraban que o público iguala, que cando non hai intereses privados iguala. E sabes que pasa? Que aquí, hoxe, pode estar falando o neto dunha persoa analfabeta. E iso que non acabades de tolerar. Os fillos, as netas e os netos dos analfabetos que pasaban en España, hoxe podemos estar aquí falando gracias aos servizos públicos. E iso é o que non acabades de entender. Porque iso non viu caído do ceo. E iso que non acabades de entender. Hai que revisar a historia de por que nos levan as cousas que nos levan. E os servizos públicos foron os que nos igualaron e foron os que nos colocaron na vanguarda de algunhas cousas. E o servizo de sanidade pública era do que sentíamos orgullosos. E desgraciadamente agora non hai ninguén, polo exemplo que te acabo de dar, que se sinta orgulloso do sistema sanitario, porque nos ten abandonados. Mira, hoxe lle regalei ao meu fillo un megáfono, adoctrinando. E andaba el gritando: o público é servizo e o privado é beneficio. E, claro, él xa o sabe, porque él nos acompaña nas manifestacións, él vai adoctrinado xa desde pequeniño, sabes? Doctrina marxista-leninista, stalinista, todo o que queirades, vale? Es decir, todos os sistas que queirades. Pero sabes que pasa? Que quen este a gusto no sistema capitalista ten un problema grande. Ponteareas en Común é unha alternativa anticapitalista que coloca os servizos públicos ao servizo da xente, que coloca os servizos públicos ao servizo de todas as persoas de Ponteareas, se chamen como se chamen e proveñan de onde proveñan. E iso é o que xa máis entenderedes. Moitas gracias, alcaldesa, porque me deixaches falar e me quedei moi a gusto. Clase, ten a palabra señora Fernández. A mí encántame todo o que faga vostede, sí. Ben, preocupación, di vostede, señora Plana, coincidimos
en que temos preocupación, é un tema que nos preocupa e que require resposta. Vostede dixo preocupación e require resposta. Pois xa está tardando. Xa estamos tardando. Pero que claro, despois sigue vostede aí facendo o seu discurso e alporízase vostede cando falamos de privatización. Eu creo que está vostede despistada. Porque non sei por que se deu por aludida. Nos falamos da privatización da sanidade, que é o obxectivo do partido no que milita vostede. Nós non estamos falando de cuestións persoais. Di vostede que claro, que bueno, que en cuestión de suicidios, home, non estamos tan mal, que hai outros que están peor. Na zona norte, en Coruña, están peor. Home, mire, hai un dito que di mal de muchos, consuelo de tontos. E despois fala vostede de problemas. Non é que os médicos resulta que hasta tiñan problemas para alquilar en Pontareas. Pero mire, vostede non está nun goberno. Vostede non ten capacidade de xestión. Claro, despois o problema é da folga. A folga tamén é un problema. Mire, señora Plana, a folga é un dereito dos traballadores neste país. Por moito que lles pese. É un dereito. E o que se ten que preguntar vostede é por que un colectivo vai a folga. E o que vai a folga está defendendo tamén a vostede. Tamén está loitando por vostede. Claro. E que é un problema de todos. A sanidade. Non. Non é un problema de todos. É un problema que sufrimos todos. Pero non é un problema de todos. Porque se vostedes tivesen ese problema, a sanidade non estaría como está. O problema é que vostedes non o teñen. Esa é a cuestión. E a xente non precisa mesas de saúde, e códigos QR, e fotos, vamos a facer un pincho. A xente non precisa iso. A xente precisa médicos que os atendan. Señora Planas, a saúde mental a teñen vostedes aparcada e abandonada. E lle vou a decir unha cousa. Xa yo dixo o compañeiro de Pontareas en Común, que leu, eu o tiña tamén aquí no móvil, o que vostede dixo cando a alcaldesa presentou na lista electoral. Sí, claro, hombre, siempre, alcaldesa. A nos gustanos saber, porque como somos tontiños, temos que aprender algo, muller. Claro. Señora Plana, e di vostede, no tengo el poder. Entón, señora Plana, vostede mentiu. Mentiu cando se presentou ás eleccións neste concello. Porque se non ten o poder, como vostede sabe que non o ten, non pode salir vostede alardeando de algo que sabe que non vai poder facer. E iso se chama mentir. Sí, igualito. Ten a palabra a señora Fernández. Señora Plana. Estamos, sí, hoxe xa. Para falar, sí, señor Ucha, pero para falar cousas que sean, que saquen, desde logo se quiten, pois o que hai que quitar, que son os recursos e que son, desde logo, quitar ideas claras, non falar por falar como fan moitos. Mire, nós, como ben dixen antes, estamos de acordo porque creo que a xente que nos pode estar vendo na televisión falase de todo, e o que está claro que, en este caso, os compañeros do Bloque Nacionalista Galego presentaron unha moción donde, punto 1, realizaron a evaluación das necesidades asistenciales da unidade de salud
mental de Ponteareas, así como das necesidades en materia de prevención do suicidio na comarca de Condado Paradanta, co objetivo de desenvolver campañas integrais, continuadas e adaptadas ao territorio con especial incidencia nos centros educativos e garantir atención de calidade das persoas. Segundo, reforzar a unidade de saúde mental de Ponteareas mediante o incremento de persoal sanitario especializado, garantindo a cobertura das plazas existentes e a sustitución efectiva das ausencias por baixas laborais, vacacións e permisos, para incorporar novas categorías profesionais que melloran a asistencia nomeadamente no ámbito do traballo social. 3. Reducir os tempos de espera, actualizando as citas pendientes e garantindo a continuidade asistencial mediante revisións periódicas en prazos razoables, así como asegurar o acceso a terapias psicológicas necesarias para a aprobación da comarca. 4. Impulsar co apoio do Concello acción de información e sensibilización sobre os recursos existentes de saúde mental, así como devolver especialmente no ámbito educativo, tanto tendo en conta as características de Ponteareas e comarca. Quinto, ampliar a atención psicológica na unidade mental de Ponteareas mediante a creación dun equipo itinerante de intervención comunitaria que incluya profesionales de traballo social, educación, con fin de desenvolver accións de acompañamento, intervención familiar e terapias grupais especialmente dirixidas a persoas e familias afectadas en procesos de suicidio. Sexto, reforzar a coordinación institucional e apoiar os recursos de ese momento polas entidades sin ánimo de lucro do tercer sector de área social. Isto é o que a xente quere escoitar nas casas, pero, lóxicamente, o que non vamos a estar pleno tras pleno, pois, escoitando o señor Orucha, que é la palabra santa, porque, ao mesmo tempo, cando se está expresando sin querer o subconsciente traiciona. Entón, vou dicir unha cousa, señor Ucha. Xa sei que vostede vai discrepar rotundamente con isto. Vostede quedame moi a dereita miña. Fíjeme ben o que lle estou dicindo. Eso xa en primer lugar. Porque aquí xa está ben de dereitas ou de izquierdas, a cuestión son os feitos e a cuestión son as realidades. Vostede considérase que a palabra súa é a única válida, por moito que vostede tal. Pero mira, voulle dar só un pequeno relato do que vostede levamos aquí escoitando de vostede. Untamos ben, quen vos dá de comer, asquerosos, sinvergüenzas, criado na especulación, sistema asqueroso, modelo anacrónico, soldados, barra do bar, hooligans, non teñen decencia, parafernarias especuladores, rigor, tedes pánico, prácticas mafiosas, totalidade, políticas asesinas, isto é comedia, perritos falderos, criminalización. Isto é o que utiliza vostede durante todo ese tempo. Iso, para min, que me está para min o que vostede queira, o que escuite isto, pois para min é unha falta de respeto a que está enfrente. E vostede seguirá pensando que é normal. O cal non veña vostede aquí a querer impartir o que vostede non practica, porque recórdolle que a súa libertad remata onde empeza a miña, e con iso remato a miña intervención. Despois ten o tempo. Despois ten o tempo. Agora vai a resposta a señora... Vai a ter a intervención, pero toma nota, señora Plana. Bueno, no sé, cogí así, porque son tantas cosas. Me encantan las cuñas publicitarias de Manuel Ucha en los plenos, hay que reconocer que son buenísimas. Dos, creo que todo se resume a una cosa, y es que aquí no hay respeto a nadie ni a nada, ¿vale? Entonces, luego hablamos de respetar determinados colectivos y todo eso como se que me hace una bola, ¿no? Porque aquí no se respeta a nadie. O sea, ustedes faltan a la bancada de enfrente porque piensan diferente a ustedes. ¿Y por qué creen que lo que piensan ustedes es mejor que lo que pensamos nosotros? Me pregunto. Ni siquiera necesito que estemos de acuerdo. Respétenlo. Yo no les falto a ustedes porque piensan diferente. Pues no, no les falta a ustedes, no. Solamente una vez dijo una palabra y ya, bueno, guaca. Pero usted, no, se puede reírte, Miguel. A la televisión llegamos. A la televisión, ¿entiendes? Pero todo lo demás... Sí, totalmente. ¿Por qué voy a discutir aquí cosas? Totalmente. Es pública. ¿Y cuál es el problema? ¿Cuál es el problema? ¿Es que miento? No miento en nada. Manuel, mira, a ver, vamos a ver. En principio, en primeiro lugar, xa non estamos co tempo. Non te estoy dando ninguna a parte de que non estar co tempo,
teñen todo o tempo do mundo para que a xente saiba que non respetan en absoluto os tempos, que falan o que lles dé a gana, que son en realidade, bueno, pois non sei, se lles gusta a xente escoitar o que escoitan, pois nada, eso desde logo que cada un ten gustos diferentes. Pero agora mesmo ten o turno a señora Plana, vai a seguir falando, despois terán tempo de falar vostedes. Bueno, todo esto que acaba de pasar me reafirma lo mismo. No hay respeto, tolerancia cero. Tolerancia cero, es que es alucinante porque luego es vuestro emblema. No, es que no lo entiendo. Y después hablaba de lecciones. Yo a usted no le doy lecciones de nada, pero usted a mí tampoco. Yo a usted no le doy lecciones de nada, Dios me libre de ello, pero usted a mí tampoco. Es decir, yo respeto lo que usted piense y usted, o lo respeto o no lo respeto, pero déjeme tranquila. Ese es el tema. Es que es así de sencillo. Después, que si el consejero de Sanidad se dedica a hacer publicidad o propaganda, no sé, creo que este no es el objeto de la moción. Es que no sé a qué vienen estas cosas. Es decir, es como un resentimiento. Señora Fernández, respecto a lo de las huelgas, claro que es un derecho total, por supuesto, y me parece fenomenal, y que no nos quiten ese derecho a la huelga, por supuestísimo. ¿Por qué se prolonga tanto en el tiempo? A lo mejor debería preguntárselo usted a su ministra de Sanidad. A lo mejor tenía algo que decir también, pero bueno, nada. Y no tengo poder, efectivamente, pero tengo una capacidad de trabajo que vamos, ni todos ustedes juntos. Nada más. No, sí, no estoy dando lecciones, le estoy diciendo... Moitas es que gracias. de verdad. Moitas gracias. De verdad. Señora Plan, sí. Y luego lo de Raquel Che Guevara, no sé qué. Es que son faltones por definición, son muy maleducados. Son Señora muy Plana. maleducados, son muy maleducados, muy maleducados. Señora- Muy maleducados, todos, muy maleducados. Señora Plana. No, sí. Señora Plana, o que intentan é ir de provocar, porque é o que se lles dá ben, creen que provocando, pois somos capaces de dicir cousas que o mellor, pero non, temos control precisamente. No, para nada. Pode seguir. No, pode seguir tranquilamente falando. Vai a falar a señora Fernández e despois vostede ten o turno para rematar hasta as 12 da noite e ás 12 da noite levantamos o pleno, vale? Señora Fernández, ten a palabra e despois pode por alusións o señor Ucha falar todo o que quera. Ben, señora Castro, este é de verdad un exemplo dos seus caprichos, berrinches e espatuses varios. Cando lle interesa regular o pleno, regula perfectamente e non se pode pasar ningún segundo. E cando non, pois pasa estas situacións anacrónicas que temos hoxe. Aparte de permitir todo isto, os da súa bancada, os seus compañeiros e compañeiras, aí tamén. Non, eu... E o señor Ucha a ver que vostede. Bueno, pois está na súa man. Primeiro os seus, sí, porque levan así toda a tarde. Aparte de estarlle con... Si vostede tampouco me está deixando falar. Ah, sí, ahora sí. Vale, perfecto. Xa se lle pasou o espatuse desta vez. Vale. Sí, aparte de permitir que haya persoas que insultan ou que haya persoas que utilicen, un linguaxe bastante de falta de educación. Que despois encima aínda dice que son os demais. O que acaba de decir vostede, si quere podemos dar pois un minuto atrás ao vídeo. O que acaba de decir vostede contra mí, que Mire o bar. Que? Como, perdón? No, a ver, que? Eu lle estou dicindo que está acontecendo. Ridiculizar, decir patuxiña. Sí, o que está facendo. Verdad?
claro, sí. Si se axustara o tempo, como comenzamos, se axustara o tempo, porque estaba aquí, non queren tempo, pois non pasa nada, non temos tempo. Eso dixo vostede, porque non lle interesa que sigamos debatendo o resto dos temas que traemos, que trae o Quere terminar no tempo? Remate. Estou dándolle tempo libre. Remate. Pero déixeme remate. Pois déixeme falar. Podedes montar un circo, de verdad, que con pouco que entrenedes. Bueno, o que está claro é que necesitamos ao señor González Carrera leu os Temos puntos. aquí a señora que non lle importa. Bueno, mire, eu creo que xa rematei. Medio metro, non? E despois o xigante. Sí, está. Pois agora por alusións ten o valor a señor Ucha. Disculpa, Juan Carlos González Carrera, de verdade, a nosa máis sincera disculpa por decir a palabra rigor no pleno de Pontareas. De verdade, en nome deste concelleiro e de toda a nosa organización política, disculpa por falar de rigor. Disculpa, e que disculpe Raquel Parras, por suposto, por falar de política. Non vayamos aquí a politizar las cosas. Disculpádenos que veñamos aquí a falar de capitalismo, a falar de democracia burguesa, a falar de que hai empresas que untan a políticos. Sí, vostede fixestes alusións hoxe mesmo a eso. Sí, hombre, fixestes alusións a Zapatero e a Venezuela, que nos condenamos todas as corrupcións, non só unhas, todas. A Zapatero de momento é suposta, pero cando sea a condenaremos con toda a nosa contundencia, Así fixemos con todas as corrupcións, porque a corrupción é o peor que ten a democracia. Agora ben, vostede que se senta nun goberno co Partido Popular, hombre, falarnos de corrupción co Partido Popular, falarnos de corrupción coa señora Castro, falarnos de corrupción Juan Carlos González Carrera, que ainda estamos esperando. Te acordas do Tribunal de Contas, Juan Carlos González Carrera, que non sei que, que non sei cuánto, que non sei que, ainda estamos esperando o documento. E foi o primer mes de legislatura e ainda estamos esperando o documento. Vai vostede a darnos leccións a nós? Me vai dicir vostede que nunca recibiu cartos de empresas privadas para financiar campañas electorais? Me vai dicir vostede que nunca recibiu ningún carto dunha empresa privada para financiar campañas electorais? Vai darlle leccións vostede a esta organización política? Ainda estamos esperando polo informe de Bailotea do ano 2023, en plena campaña electoral, con logo da CIP, cando tes 2.500 euros de marxe. Canto costou Bailotea? Ainda estamos esperando. Vai vostede a darnos leccións a nós? De corrupción e non sei que. Vai vostede a falar de respeto. Sabes como se respeta a ciudadanía? Sabes como se lle respeta? Dicindo a verdade. É o maior dos respetos. Eu aprendín así. A decir a verdade. E a ser honestas. Así que vostede, a nós, respecto de educación, ningún. Nos vamos a seguir falando de capitalismo, vamos a seguir denunciando os medios de comunicación comprados, vamos a seguir denunciando as empresas compradas e vamos a seguir denunciando a colaboración público-privada que o único que trae é corrupción sistémica e sistemática. E non vai haber ningún matón de barrio que nos vaya calar. Nadie, por moito que nos persigades individualmente. Non nos vades a calar, porque nós poremos o corpo, sempre poremos o corpo, choraremos en conxunto, sufriremos, nos cuidaremos moitísimo, porque nesta trinchera nos cuidamos. E sufriremos, porque hai sufrimento detrás de todo este posicionamento político. Porque nós non estamos no barco da hexemonía, pero xamais nos vamos a rendir colectivamente. Porque as ideas que defendemos, por suposto, son as mellores, por eso as defendemos. E cando as cambiamos, adquirimos as mellores, porque esa forma que entendemos a vida. Debatindo, vamos adquirindo as mellores das ideas. Si non, defenderíamos outras. Pero sempre defenderemos con ideas, con palabras. Jamás utilizaremos o sistema judicial, o sistema policial e as empresas e os medios de comunicación para perseguir rivais políticos. Jamás diremos que a democracia é votar cada 4 anos. E jamás de los jamases seremos financiados por ninguna empresa privada para logo venderlle favores. Leccións de democracia e de corrupción, vostede, a nós, ninguna.
Mire, señor Ucha, para que quede grabado, vale? En primer lugar, antes olvidéme dicirlle que nós si estamos de acordo coa construcción do novo centro de saúde, porque o outro non reúne as condicións para ter os servicios que, desde logo, requieren a ciudadanía, porque quedou mantres atrás. Mire, pero realmente alusións, porque usted non falou ni por alusións. En ningún momento da miña intervención falei de corrupción hacia o seu partido. E vostede que sacou, debeu meter o disco mal e meteu un que non era. Entendes? A min, volvo a decir máis, lo reto a que diga aquí que a CIP recibiu diñeiro de algunha empresa privada, de calquer particular, cando queira. Lo reto. Fíjese ben o que yo estou dicindo. No, pero espere que hai máis. Espere que hai máis. Usted cura a súa casa, que a dos demais cada un fará o que ten que facer. 3. Jamás perseguimos nós a nadie de ningún partido nin a usted. Tamén, non? Home. Por Dios, home, a ver, está claro que non entender nada. Está claro que non entender nada. Cocal, que lle quero dicir con isto? Para que lle quede claro? O informe do Consello de Contas foi fiscalizado polo Consello de Contas, que ten que fiscalizalo. Vostede non é nadie, seu partido non é nadie. Cocal, que lle quede claro. E o que daquela decían vostedes a través de un compañero seu que subiron as redes, que explotaron en todos os lados, que todos nos coñecemos, e non utilizamos eso. Saben en que rematou? En cero patatero. En cero patatero. Cocal, que lle quero dicir con iso? Que vostede faga o que teña que facer. Que vostede é moito amenaza, e vou aquí defender, e vou perder aquí, e amarro-me adiante. Se eu xa mirei 2 veces que vostede, en actitud totalmente antidemocrática, fora dos seus papeles, en un lugar onde non podía estar facendo o que tiña que facer, tan pronto chegou a forza de seguridade, vostede apartouse para atrás. Non tírese no chan, repateleo como un neno, que só lhe falta iso. Ao final ten medo, porque non quere deixar de ser o que realmente é. Vostede vende unha cousa e outra, e vive como outra. Déixese de contos. Yo non escondo nada. Pero volvo a dicir o mismo. Si para vostede é pasar unha barreira, meterse con vostede persoalmente ou coa súa familia que reprocha a outros, que eu estou de acordo. Tamén está claro que eres un maleducado. E teño claro que si para vostede decir que eu fui un criado na especulación, pois é meterse na miña barreira. Donde acaba a súa libertad, donde empieza a mía? Usted non sabe o que é a libertad, nada máis. Agora sí que xa non, xa está. Pasamos á votación. Votos a favor da moción. E agora sí que lles pido, si nesta moción que imos tratar, por favor, axústense o tempo. E son, recordo, 4 minutos para o que defende a moción. O resto son 3 minutos. Pido, por favor, que se... Pasamos á moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Socialista, que ten 4 minutos para a defensa, relativa á reposición das placas conmemorativas do cemiterio municipal e para fortalecemento das políticas de memoria democrática en Pontareas. Vou poñer o reloj. E aí, cando rematen os 4 minutos, rematou o tempo. O resto dos grupos teñen 3 minutos. Señora Fernández. Ben, no mes de outubro de 2025, este grupo trasladou á alcaldía mediante escrito rexistrado o día 14 a existencia de 2 graves actos vandálicos no cemiterio municipal. Neste escrito detallábase que a placa en homenaxe ás persoas represaliadas do 36 desapareceu froito dun cobarde acto vandálico. E tamén detallábase que a placa situada na porta do cemiterio dedicada á lingua, á cultura e aos defensores do patrimonio local aparecera esnaquizada. Desde aquela data, outubro de 2025,
Non se produciu ningunha resposta oficial da alcaldesa nin se adoptou medida algunha para repoñer as placas, protexer o espazo ou condenar públicamente os feitos, malia a gravidade da situación e a obriga institucional de actuar. Esta inacción prolongada non só agrava o dano material, senón que transmite unha imaxe perigosa, a de que os ataques contra a memoria democrática, a cultura e o patrimonio poden quedar impunes. Os actos de memoria democrática celebrados en novembro de 2025 no noso país, lembrábase que sacar os mortos das cunetas, devolvelos ás súas familias e recuperar os seus nomes non é política, é xustiza. Advertíase da necesidade de educar fronte ao esquecemento e a desinformación nun contexto no que un 32,8% da mocidade valora positivamente o franquismo. A Lei de Memoria Democrática establece que as administracións públicas teñen a obriga de preservar os lugares de memoria, garantir a dignidade das vítimas e promover accións educativas e de sensibilización. O incumprimento desta obriga durante máis de 5 meses evidencia unha falta de responsabilidade institucional que o Pleno debe correxir. Falamos de 5 meses cando nós decidimos presentar esta moción, que xa estamos falando de outubro de 2025. Tal e como se expresou nos distintos actos de memoria democrática, estes actos non son unha mirada ao pasado con rancor, senón unha mirada ao futuro con responsabilidade. Esa responsabilidade é hoxe máis necesaria ca nunca. Por todo o exposto, sometemos a consideración do Pleno esta moción para adoptar os seguintes acordos. 1. Proceder á reposición inmediata das 2 placas conmemorativas do cemiterio municipal. 2. Emitir unha declaración institucional de condena pública. 3. Poñer en marcha un programa municipal anual de memoria democrática, incluindo actividades educativas nos centros escolares, actos institucionais de recoñecemento ás vítimas, recuperación e sinalización de lugares de memoria, colaboración con entidades culturais e memorialistas. E 4. Informar ao Pleno nun prazo máximo de 2 meses. Muchas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Ucha. Mira, Juan Carlos González Carrera nota en acta sendo 26 de maio de 2026 ás 23:53 horas, a CIP se financia con cartos de empresas privadas para pagar campañas electorais. Repito, por si non quedou claro, a CIP se financia con cartos de empresas privadas para pagar campañas electorais. Repito, a CIP se financia con cartos de empresas privadas para pagar campañas electorais. E engado, bailotea do ano 2023 é irregular, porque un acto de campaña electoral cando non se pode facer un acto de campaña electoral de esas características. E vostede o sabe. E se quere, mañán ás 9 da mañán, léveme a xulgado. Insisto, leccións de democracia e de liberdade. Vostede, a min, ningunhas. E vamos con liberdade. Agradezo profundamente ao Partido Socialista que trae esta moción, porque en conxunto, no seu momento, xunto cos compañeros do Bloque Nacionalista Galego, denunciamos oficialmente e públicamente a retirada de 2 placas que había no cemiterio de Pontareas, e eu recordo unha das conversas máis bonitas que tiven eu desde que son concelleiro con a persoa que o solicitou. E todo o mundo o coñece. E esta persoa nos chamou por teléfono. E seguro que a Vanessa o mesmo, e seguro que alguén do Bloque o mesmo, para pedir axuda. Para pedir axuda porque a memoria dos seus familiares estaba sendo pisoteada. Porque foron asasinados por loitar. Que fixo vostede, Juan Carlos González Carrera, por esa placa? Vostede que tanto fala de liberdade, que fixo? Vostede que tanto fala de gestión, que fixo? Que fixo vostede polos restos dos nosos antepasados que están en cunetas, desde a administración pública? Fixo algún acto de memoria este Concello? Que fala de liberdade? Para que ti e eu hoxe podamos estar discutindo aquí, antes outros deron a vida. E sabes onde están? En cunetas. E sabes que non os enterrou? O fundador do Partido Popular. E sabes que dice o Partido Popular sobre a memoria democrática? Que é remover el pasado.
E sabes que fixo o Partido Popular coa memoria democrática? Enterrala. Sabes que lle parece mal ao Partido Popular, que dice que son la guerra de los abuelos? Está vostede de acordo con eso? Eso non é liberdade? Que podamos honrar aos nosos falecidos non é liberdade? E mira, xa que estamos intimando, fagolle unha declaración íntima. Eu en ningún momento lle dixen que vostede fora fillo de especuladores ou de especuladoras, que era fillo da especulación, que son cousas moi diferentes. Non me refería a ser un fillo no sentido literal da palabra. E se vostede o entendeu así, desculpa, porque a miña intención non era meterme ni con seu pai ni con súa nai, era meterme contigo políticamente, para que lle quede claro. Eu non coñezo de nada, nin o seu pai, nin a súa nai. Coñezo a vostede. Ten a palabra o señor Bouzó. No, perdón, ten que responder o señor González Carrera. Sí, gracias. Isto está claro que o punto aquí que se debate é este, pero bueno, ante a nova acusación, intimidación, forma de ser, forma de actuar, que é dun pequeno ditador, porque non é outra cousa, teño claro de que toma a súa palabra, do que acaba de decir aquí, que reiterou 3 veces, por suposto que nos veremos no juzgado. Entonces quero que o diga ali, vale? Quero que diga ali, bueno, vale, no, que vale as imágenes dose. E despois, pois, cada un somos responsables dos nosos actos e das nosas formas de expresarnos. Co cal que quede claro. Nos próximos días chegará ya outro veciño tamén que o fixo nas redes sociales e tamén lle chegará a citación, que a todo iso está presente. Co cal tamén que vaya preparándose, que entonces cando lle chegue vas a ver despois cando lle vai ao bolsillo. Porque aquí é moi fácil quentarnos a boca. Co cal, que lle quero dicir, señora Fernández, cando vostedes presentaron isto, efectivamente, vostede tamén é coñecedora, creo, de que ali fixeron os actos vandálicos en máis dunha ocasión, que se procedeu a limpieza dunha delas, que despois volveron a pintar, e ao final arrancarona. Sí, por parte deste goberno temos claro de que a memoria hai que recordala, pero hai que recordar a memoria así, pos dous lados. Pero en este lado estamos falando desto puntual que acaba de dicir, que vostede acaba de presentar aquí. Co cal, que lle quero dicir con todo isto? Que, por suposto, que se repondrán as placas e a intervención miña en este pleno ven porque, como responsable, en este caso, do cementerio municipal, por delegación da propia alcaldía. Moitas gracias, señor González Carrera. Ten a palabra o señor Bouzó. Sí, brevemente, bueno, eu quedei agora un pouco despistado con isto da memoria dos dous lados, porque nos falábamos da memoria de xente que hai enterrada en cunetas, non sei se o outro lado é aqueles que os enterraron nas cunetas. Non sei se é iso. Non sei se é iso ou cales son os outros dous lados. Pero en todo caso, tranquilidade, foron vostedes os que dixeron que había que recordar dos dous lados. En todo caso, nos estamos, efectivamente, estamos de acordo con esta iniciativa. Como xa se comentou aquí, as 3 forzas políticas presentamos conxuntamente unha iniciativa neste sentido. Bueno, pues, pouco máis hai que engadir. Todos lembramos, todos os que estábamos ali, pois os actos que se fixeron, se non recordo mal, no 2017, de restauración da memoria e tamén da memoria lingüística, pois foi un acto moi sentido, moi pedagóxico, no que, bueno, pois moitas persoas puxeron en valor pois a memoria, non? A memoria das persoas que ali xacen e que, pois, incluso que grazas a elas, pois que o noso país continúa a ter lingua de seu e cultura de seu, e esa era tamén un pouco a reivindicación desa recuperación da memoria lingüística tamén no cemiterio. A ninguén se lle escapa que hai moitas persoas que viven en galego e que son enterradas en castelán, pois tamén nese acto moitos pontareáns deixaron o seu bueno, pois por escrito o seu desexo de que non lles cambiasen a lingua unha vez que deixasen este mundo. Por lo tanto, nada, todo o noso apoio a esta iniciativa, e agardamos que máis pronto que tarde estean recuperadas esas placas e, sobre todo, que tamén se persiga e que tamén se condene públicamente ese tipo de actos,
non só podemos criticar os actos vandálicos inmediatamente cando nos afectan a algo que facemos nós dende a nosa área de goberno, dende a nosa organización política ou dende o que sexa, senón que debemos condenar todos aqueles ataques ás persoas polo mero feito de fastidiar a alguén que dende logo que está fastidiando non é a persoas, non é a colectivo, senón que é a memoria colectiva de todo un pobo. Moitas grazas. Pasamos á votación. Vamos a votar por puntos. Votos a favor do... Es que xa son as 12. Votos a favor do primeiro... Jova, de verdad... Cando queiran de verdad respetar os turnos, os tempos, den exemplo. Dean exemplo. Xa está máis que falado. Vamos a pasar a votación. Claro que pode pechar, pero xa son as 12. Pero se non é capaz de pechar un minuto. No, vostede no, de verdad, no. Gracias por concederme a palabra. En fin, señor González Carrera, recordar a memoria cara aos dous lados. Eu lembrolle que os mortos na cuneta eran dun lado. E aquí en Pontareas, as mulleres lles facían o paseillo despois de rapalas. E houve unha cárcere de mulleres ali abaixo, na Rúa Real. E iso só eran dun lado, para que revisen a historia, señora concelleira de Urbanismo. Revisen a historia. Revisen a historia. Revisen a historia, señora. Agradezo ao concelleiro que diga que vai a proceder á reparación. Non dixo en que data. Espero que sea a maior brevidade posible. E que nos informe, por favor. E preguntarlle tamén se vai admitir o resto da moción, porque só fixo a alusión ao primeiro punto, a ver se vai aceptar o resto. Vamos a votar por puntos. Pasamos a votación. Votos a favor do primeiro punto. Votos a favor do segundo punto. Votos en contra. Votos a favor do terceiro punto. Votos en contra. Votos a favor do cuarto punto. Votos en contra. Pasamos a dar conta de os puntos 14 e 15, decretos ditados no período comprendido entre o 16 de abril a 15 de maio. Rematamos a sesión.